Empezo logo. O que vos trouxo a Salmars foron os rumores. Segredos a voces que falaban dunha búsqueda, a procura dunha ou varias persoas. Xa fose nas rúas máis ferroxentas, entre o cheiro e a inmundicia, ou como comidilla entre xente de alta cuna, o murmurio sempre era o mesmo. O día 3 de Farsic, de Buscando Lume, se queremos traducir, na vila de Salmars, na nova taberna de Belloes, pola mañá. As malas linguas dicían que alguén avaliaría, e que se alguén fora o adecuado, pasaría a prova. Pero a pregunta é, para que? Con que motivo algún de vos faría isto? Bueno, moitos dicían que isto era unha artimaña política que vos achegaría ao Consello de Salmars. Outros falan dun moi lucrativo negocio de contrabando asociado aos Principados do Mar. Incluso, hai quen murmura que os deuses, ou incluso o mesmo Procan, deus do mar e do vento, está na procura dun campeón. Dependendo de a quen lle preguntarades, a historia cambiaba. O que nos atañe agora mesmo é onde estamos. Estamos sobre unha colina baixa, no cuartel de Salmars. É unha das poucas estruturas que ten un nivel subterráneo. E como sabedes isto? Moi fácil. Acabamos de escoltar até unha sala de interrogatorio a todos vós. Por iso sabedes. E agora, se me permitides, dadme un segundo que estou cargando o novo mapa. Pero José no está, ¿no? Aquí está. Qué guapa la animación. Ben, a mirada seria e escudriñadora do capitán da garda fulmínavos sen piedade. Está acompañado por 2 gardas, pero sabedes que tras as portas hai moitos máis. A tensión no aire é densa, case palpable. Non hai ningunha ventá, a porta é a única vía de escape e notades a súa impaciencia cando golpea o chan ca súa pata de pau, incluso a modo de impoñer un pouco a súa autoridade sobre vós. Ben, con orden, quero que me respondades a unhas cantas preguntas e entendede ben que sodes sospeitosos e o desacato á orde é un crime na nosa cidade. Ceñidevos só a contestar o que se vos pregunte. Entendido? Entendí. Asiento a cabeza. Os seus ollos concéntranse no vosso compañeiro metálico, vamos a decir así. Mira para él con certo descoñecemento. Señor, vostede que vai moi coberto, vou lle pedir que me diga quen é e que pode chegar para confirmar que vostede é esa persoa. Que me diga tamén de onde ven e que vivo a facer aquí, as almas. Quítome a capucha de aventurero. Me llamo Roswell y vengo de un continente fuera de aquí. Escapando. Solo vine a buscar mi libertad. ¿Por qué estoy aquí? É unha pregunta que teñemos que facerlle nós a vostede. Que facía hoxe ali? Pero bueno, non vas a... De momento, como se chega. Entón os seus ollos, mentras agarra e choca unhas moedas no seu bolsillo, pasan ao noso compañeiro un pouco máis de pelo verde. A ti mirache desafiante. Tral. Quedaseche mirando durante uns instantes, saca a man do bolsillo. Poucas veces teño visto a alguén da vosa raza por aquí, mas non parece un salvaxe, ou esa impresión que me dá. Quen é vostede? E que fai en Salmars? Mi nombre es Thrall. Soy un orco exiliado.
Por eso estoy perdido en estas tierras. Moi ben. Dúas persoas que non me saben decir que viñeron a facer aquí en Salmas. Apuntade eso, gardas. Entón, pasa a súa mirada rapidamente a compañera que está ao lado. O home suspira. É curioso como vos reunides 3 persoas e ninguna das 3 humanas, elfos ou ananos. Non suele ser o habitual ver a este tipo de xentes. Ti, muller, quen és? E que faz aquí? Una voz tímida diría: soy Oxalis, vivo en Gorna, en el Gran Ducado de Geoff, y vine porque he escuchado las historias que se hablan, que cuentan, narran los bardos sobre una gran riqueza, un gran acontecimiento que sucederá en esta ciudad. Soy una estudiante de magia, de la historia, de muchas facetas, y tenía, no lo puedo negar, curiosidad por lo que aquí, y empieza como a llevarles, a elevar as mans hacia os brazos, encolléndose. Curiosidad por lo que estaba por venir. Bueno, polo menos ti falas máis cos teus compañeiros e non faz outras preguntas. E cando digo das preguntas, quedaseche mirando a ti, Rosval. Ben, elles de pedir agradecementos porque viñeran até aquí sen ningún problema. Que dan outro golpe con súa pata de pau. E agora quero que me digan todo con extremado detalle de que é o que pasou. Pois recórdolles que hoxe, hai unhas horas, morreron polo menos 40 persoas. Antes de que podades decir calquera cousa, vamos facer un atraso ao tempo. Vamos a volver a esta mañá unhas cuantas horas antes. Antes incluso de que puxerades un pé naquel bar. Bien, vou facervos outra vez o cambio de pantalla, que sempre me é un disfrute personal. Aquí está. Era este, ¿verdad? Vamos aquí. Muy bien. Quiero que ahora todos absolutamente, me tiréis iniciativa. ¿Por qué? Porque iso vai a marcar o orden de como vamos a chegar aquí, amigos. Quen vai a ser o primeiro? Ou mellor dito, quen vai a ser o primeiro grupo? Porque aí me tedes que decir agora. Viñechedes os 3 á vez? Viñechedes 2 á vez e outro quedou na distancia? Eso é que quero. No se pode lanzar desde aí, tedes que lanzar un dado de 20. Se ides a vosa ficha e dades debaixo do voso iconiño a... Sale che configure role e horario normal dice there is no active encounter on this currently viewed. Ai, como odio moitas veces, non pasa nada, non pasa nada. Pido vos eu iniciativa. Sei que o noso amigo Roswell ten unha maneira, ten outra cousa para facer as tiradas, pero non pasa nada. Non pasa nada. Create encounter, joder. Meto vos a todos en puto encounter. A mí me pone configurar rol. Sí. Pero es después de eso que te da. Sí, no, es decir, está ben. Se lle dades a iniciativa, vos sale de configure rol, dadelle o normal. Está ben, eso que quería, xusto. Porque sí que sale, carallo. Menos mal. Ahora sí. A ver, espera, aquí. Yes. Muy bien. ¿Por qué saco como esclavo? ¿Cómo? ¿Dónde? En el historial de chat por esclavo. ¿Qué dices? ¿Estás
me troleando, se non pon nada aí. No, non pon nada. Saca captura, non sei exactamente en donde. De verdad, estás me deixando tolo, Como que escribo? Se estou vendo Igual todo te- ya. Ah, Tras rolls for initiative. Sí. Initiative. ¿por Vale. dónde te la mando? Igualmente. Por el chat del Discord mismamente. Sí, mesmamente, por lo de Salmars. É logo mirámoslo aí. Vale, igualmente. Ahora quero que me digades entre todos se ides vir no mesmo carro, se ides os tres andando vos atopachedes no camiño, ou se, por exemplo, dir Roswell e Fral, non, nos viñamos os dous xuntos, pero Oxalis safouse de alguma maneira. En principio, vemos supuestamente. Non quedábamos que te encontrábamos polo camiño, José, tirado por aí. Sí, no momento de chegar á aldea nun destes camiños, pois percátome de que hai movimento cando arrimo, pois podo ver a ese robot completamente ciscado entre os arbustos, como se levara aí un vertedero, pero cuyos ollos ilumínanse. Non sei que sería o primeiro que diría, ou se diría algo, ou en que idioma o diría, porque eu estaría estupefacta. Que eso vai por ti. Sí. Pues levantaríame. ¿Sí? Miraría fija a ela. Arrecuaría. ¿Dónde estoy? ¿Puedes? ¿Qué? ¿Eres lo que yo creo que eres? ¿Pareces? Llevaría las manos a la cara, se podría entrever el brillo de unas gafas. ¿Eres? Y ahora aquí es la pausa porque no recuerdo exactamente qué era la raza de Rubén. Sábela. Realmente no mundo que estamos os Warforged son coñecidos. Rosbach, o mellor dito Rubén, neste plano os Warforged existen. Isto marca un precedente, Elixe con sabedoría, as dúas respostas teñen consecuencias. Pero que a pregunta é se neste continente No, en sí o reino. no, dixen plano, cuidado. Por eso, se neste plano poden ir a outros Eso, se teñen o poder. Ti me dis, estas xentes coñecen os Warforged? De antes ou non? No. Moi ben. Josebi, non tes nin idea do que é. A menos que me fagas unha tirada e saques unha moi boa tirada, que é moi difícil. Que entonces aí podeche sonar de haber lido algún escrito relacionado con algunhas criaturas relacionadas con outro plano ou demais. Nin de lonxe, non sabes o que é. Para ti poderá ser un man dentro dunha super armadura ou magia. ¿Eres un golem de creado con magia, verdad? Me acerco a ella. Mira. ¿Qué coño me has llamado? Lo siento, es algo que me he leído y me he dejado llevar. Retrocede un par de pasos. Perdón, no quería ofenderte. Y se lleva los dedos tocándose el uno hacia el otro. No. De verdad que lo siento, no. Y ya
quedaría callada. Mientras mira de reojo al ser ese. La miro de arriba abajo y le digo, ¿conoces bien este lugar? ¿O hay algún lugar donde pueda conseguir información? Sí, claro. Yo conozco bien estos sitios. De hecho, tengo un mapa conmigo. Iba de camino hacia una aldea que, bueno, va a celebrarse un acontecimiento. Igual puedes acompañarme. Si lo que buscas es información entre lo que yo sé y lo que podremos encontrarnos, creo que es buena idea. Está bien. A cambio de la información, te contaré sobre mi raza, si con eso estás de acuerdo. Ya que pareces bastante interesado. Dejaría de estar encogida, se elevaría como de exaltación. Sí, por favor, es la primera vez, no sé, tengo mucha, es maravilloso, vale, ven, y iría tímidamente ya hacia el camino y le indicaría le señalaría hacia dónde tendríamos que ir. Y luego ya de ahí, pues... Vale. Bien. La sigo y mientras vamos caminando, yo soy un warforged o constructor en otras lenguas. Fui creado con tecnología de otro plano. Porque veo que aquí, si no me conocéis, poco habéis visto, por lo menos. Me escapé de mis dueños. Pues solo me Sacaría querían. una libreta, el libro, y empezaría a anotar según le va contando. Pues escapé de mis dueños, para así ser libre y poder tener por fin mi propia vida. Sí. Hay más como tú. No lo sé. ¿Alguna vez has visto a alguien como yo aquí? Sí, claro, supongo que tienes razón. Pregunta. Prago. Atopaste con eles no camiño? No, hasta no llegar a la taberna. Moi bien. Entón, o que vai a pasar a continuación é que os nosos dous aventureiros, Roswell e Oxalis, van a seguir o camiño. Non lle quedaba moito para chegar ao que sería a vila de Salmars. Atravesarían as portas con máis xente e teríades que atravesar uns vellos camiños ata chegar a unha taberna que está atestada. As indicacións podedelas ver, hai moita máis xente accedendo para o lugar. O que pasa é que cando estades á porta podedes, ou bueno, eu vou dicir que sí que podedes os dous, podedes notar a humanidade que hai dentro. É dicir, dadesvos conta de que o interior deste establecemento está completamente cheo de xente. Pero cando digo cheo, é como si... Pensad un momento nunhas latas de sardiñas, vale? Pois agora pensade que esa lata de sardiñas o contenido está comprimido dentro e no momento en que vayades a abrir como que fora a falar todo por fora, vale? Pois así está a taberna por dentro. Se aquí este era un aforo de 20 persoas, hai polo menos 37. Polo tanto, este é o sitio que habías escoitado, Xarlis. Aquí onde había esos rumores, coa apertura e inauguración deste sitio, iban a facer esa selección. E podes perder esa oportunidade, sexa ou non rumor. Que facedes? ¿Le dices a ellos o...? No, eres dos.
Porque Digo que doira. Salis tirou a iniciativa e foi primeiro e decidiu recoller o outro, que se non metía charquito. Porque ya uno llega a la taberna. Claro, correcto, correcto. Vaya, parece que esto está más... Gente ha escuchado lo mismo. Bueno, creo que eso será positivo para ti, ¿no? Seguro que entre tanta gente alguien podrá decirte lo que necesitas. Bueno, de hecho, no sé si yo misma puedo ayudarte, no sé qué es lo que estás buscando. Busco información, nombre del continente, tipos de raza, todo lo necesario para poder moverme de aquí y tener mi libertad por fin. Vale, puedo ayudarte con algo de eso. Estamos... El lugar, el mundo, bueno, para ti este mundo que me imagino será nuevo, se llama Oerth, el mundo, el mundo de Oerth. Y el continente donde estamos es el de Águila Plateada o Greyhawk en su idioma natal. Y pues ahora mismo estamos también en la región, en el reino de Keoland. Y este pueblo al que acabamos de llamar se llama Starsmash. Aparecemos un enano por o lado, dándovos un pouco que estades no medio, carallo? Non ides entrar ou que? Perdón, lo Vedes que siento. entra para dentro e metes entre 4 persoas que lle doblan o tamaño, lóxicamente. Vaise metendo máis xente. El resto te lo podré contar una vez estemos asentados o no sé, en algún, si es que nos queda algún recoveco donde podamos estar. A ver, no. entraría así tímidamente y escuadriñaría entre el espacio a ver si hay alguna esquinita donde pudiera Sí, estar. xusto ademais. Hai unha esquina perfecta de que está sen nadie. Unha mesa con prácticamente 5 sillas. É raro porque dirías que para o todo cheo que está a xente iría para ali. Hai unha única pega desta esquina. Encima do que sería unha... Bueno, nas paredes, non? Na parede que está nesta esquina. A parede que queirades. Hai un retrato do rei, do poderoso Quimbertos Scotti, o sabio, o valeroso, o fermoso, o xusto, o que nos guía na orde no este reino de Keoland. Pero é un sitio bastante bo. Unha esquina o suficientemente agradable e tranquila. Por algún motivo a xente non vai por aí. Será pola atenta mirada do rei. Pero é perfecto. Sí, eu iría a sentarme porque entre muchedumbre, mucha muchedumbre y sitio vacío potencialmente peligroso, elijo sitio vacío potencialmente peligroso. Sí, porque realmente, Rosval, eu non sei como se algunha vez experimentastes o que é que unha cerveza che cae en riba, porque aquí hai tanta peña que, vamos, están todos chocados entre ti, é dicir, é como se estuveras na agua, sempre hai algo que che está tocando, non? Pum, Sin problema. plop. Le harías los gestos con la mano para que viniera. Antes de ir, me acerco al enano que me chocó, voy a juntar y le pregunto, ¿por qué de todos los sitios que hay, nadie se va a sentar en esa mesa? Meus ollos están Solo aquí, para Non dixo nada. Meus ollos están aquí, Serei máis baixo que ti, pero aquí, Vale. A ver, eu non sei onde querías, rapaz, pero... Cando se abre un negocio, non se va... un non se pon ao lado do rei, Isto é de mala juerpa aquí, Pero... Ti vai, que ti se che ve que és de fora, caralho. E ves que... Veña, vai. Ves que se entremete aí outra vez na xente e se pon
cerca dun pequeno grupo apretujado de ananos. De feito, daste conta de que os compañeiros aos que está indo esta persoa teñen pois unha equipación de minería, non? É dicir, teñen ao mellor as típicas armaduras que se utilizan para este tipo de operacións, as ferramentas de traballo, algún casco e, sobre todo, as caras cheas desa cinza, non? De haber traballado na mina. Que faz? Me alejo de ellos, así, Ajá. como si ya consiguiera. Le hago una señal a Oxalis para que venga. Y ahí ya, que haga el... Sí, sí. Lo veo, me levantaría y diría despacito y evitando chocar con la gente. Pero sí. ¿Qué pasa? Le pregunto, así, mirándolo fijamente, así, tranquilo. Le pregunté al pequeño hombre que nos chocó antes. Parece que podríamos meternos en problemas si nos sentamos ahí. Yo miraría por outra cosa. No momento en que dis outra cousa, vadesme facer os dous, vou solicitar unha tirada, porque a xente está empezando a apretar máis, parece que cada vez vai entrando máis persoas, polo tanto, algén vos vai a chocar e ides a ter que superar unha pequena proba, xa sexa para esquivalo ou intentar tanquear un pouquiño máis co peito. Vamos a mirar, onde están os meus amiguiños? Aquí están, é unha tirada de... Que preferides tirar, acrobacias ou atletismo? Que vos gusta máis, a porta ou a destreza? Ninguna. Moi bien, quero que vayades á vosa ficha e que elixades ou acrobatics ou athletics. A que vos guste, pero unha delas. Oh, sí. Estaba mirando otro. Ajá, vale, perfecto. Bueno, carallo, Xesús, vale, tranquilos, xa está. Non gastemos todos os 20 só, Non nos poñamos nerviosos. Levo 2 consecutivos. Sí, non nos poñamos nerviosos. Vale. Nervioso tú. O que sucede agora mesmo é que mentre estades a falar, a xente cada vez vai vos apretando máis. Por algún motivo, algún borrachuzo que anda por aquí, xa a estas horas da mañán, como que cae, tropeza e empeza a ver pois, un dominó de xente. Está a puntos de caeros a persoa máis pesada que tiña de só ao lado. Vale, os dous, Rosval a través das acrobacias tamén, sodes capaces de batir este perigo. Non sei como carallo facedes. Ao mirades unha pirueta no pequeno espazo que hai, esquivalo rapidamente como o que queirades e imaginades. Pero tedes a sorte de que, movéndonos un pouquiño para o lado, acercándovos máis a esa mesa libre, evadides este duro golpe. E o man que acaba de caer, obviamente, escoitas o golpe que dá en todo o habitáculo. ¡Pum! Que había cervexa que tiña na mano tamén. Unha desgracia. Que facedes? Yo me quedo mirando para el hombre que está tumbado. Yo miraría la taberna, veo cómo es la taberna, grande, pequeña, las razas, la gente que hay, me quedaría muy observador. Non suficientemente grande, a maioría son humanos e son mariñeiros. Sí que é certo que te podes atopar con distintos grupos, non? De feito, daríaste conta de que ao mellor hai algún que outro aristócrata, o que comentábamos antes, ananos mineiros, ao mellor, se te fijas moito, pois ao mellor podes ver algún semialfo por aí. Pero de pasada, de pasada. De feito, ten ventanas? Sí, ten algunhas. Pero vale. Están, o sea, desto de que ves a tanta xente pasar que te das conta de que por algún lado abría unha ventana, pero da xente que hai pode haber 2 ou 3 segundos. De feito, podes darte conta que detrás da barra o vello velloes, vale,
joder, non dá abasto, de feito non se lle ve, porque está a xente carallo, espabila, hostia, levo media hora aquí a pedir, hostia. E a pobre rapaza camareira está andando dun lado para outro con todo espeluxada e coa bandeixa aí coas 70 xerras de cervexa ou, bueno, distintos líquidos que ha de ter, que aquí seguramente vendan viño tamén. Pero que clase de raza ten para levarse tantas cervezas. Moita maestría e práctica co paso do tempo. Hai que traballar. Sí, sí, sí. Me Bien. estoy empezando a poner un poco nerviosa. Creo que voy a salir afuera a respirar un poco. Bueno, rapaz, Le digo- como me está tardando máis do tempo que me gusta. Vedes que hai dous borrachos, dous mariñeiros de dudoso alcume que se empezan a berrar diante vos. Ti que dis? Ti eres un porco, ti es un lambón, carallo. Que fixeches outro día co que tiñas que facer? Empezanse a pegar no pequeno espazo de que están cara a cara contra eles. E volvedes a tirar. O mesmo de antes, ahora con máis dificultade. Eso xa non é un 20, eso xa non é un 20. Rosval, ti non sei exactamente cal é un módulo que che axuda a evitar este golpazo, a, sabes, reaccionar rapidamente e evadilo, pero a túa compañeira Oxalis non. Oxalis, de feito, leva un empurrón que a bota aínda moito máis cerca que a ti desa mesa. De feito, Oxalis xustamente cae sentada no pouco espazo que hai desta esquina onde se transmite tranquilidade. Eso sí, baixo a atenta mirada do noso rei grande e sabio Quimbertos Scotti, valeroso, amable e fermoso. ¡Mua! Scotti. Pois xa que caio na silla, sorprendida, mirando o cuadro e mirando a Rosval que lle dixo antes, collería a silla e pegaríase contra a parede o máis lonxe posible da mesa e quedaríase sentada aí na esquina ou nun lado Vale. como... Antes de que se sente, voy Bueno, a creo junto a que- ella, eu le creo que agarro quedou- del brazo, la cargo al hombro y me dirijo a la puerta. Bueno, pues nada, Para que pues tome- aquí para que ides tome- morrer antes de que veñan os enemigos, non pasa nada, amigos. Ben, No, por favor, no hace falta. antes de que pase estas peripecias, Thrall, cando viñeches aquí ti só, a xente mirouche raro. É dicir, estás acostumado de que os humanos se sorprendan e incluso podan decir algunha que outra tontería ante a túa presenza. É dicir, aquí a xente está moi mal acostumada, non está feita a verche por aquí, pero ningún dos gardas se che opón. Ningún dos gardas che di nada máis que, bueno, pedirche máis explicacións do necesario. E és capaz de chegar, a menos que ti me digas outra cousa, diante desta mesma taberna que habíamos comentado aos nosos amigos. De feito, fagoche outra pregunta. Ti sabes algo de Salmars? Thrall. Sí. Ben, faime unha tirada de historia. Son de... Na túa ficha Con Ábrelo. History. hai unha habilidade que pon History. Buscas History e daslle as letras. De feito está... vale. Iba a decir na parte de arriba máis. Encima de Inside ou debaixo de Deception. Moi boa, estás estudiado, moi boa. Si que é certo que, na que ao mellor, non o sei, disme ti non vivas na vila de Salmars, sabes, porque escoitaches ou investigaches os rumores que habíades escoitado, que o vello Velloes, vale,
Era un home que se adicou durante toda a súa vida, toda, ao mar. É habitual, a xentes desta vila, a xentes do Porto, o que suelen acostumar é dedicar toda a vida ao mar, ir de mariñeiros, ganar os seus bons cartos e despois, cando teñen os cartos suficientes, para o caso de Bellois, cando é bastante vello, poder montar un negocio en terra hasta que morran, literalmente. O que fixo este home foi comprar o edificio e inaugurar hoxe a taberna. Algo terá que ver relacionado cos rumores? Colleron este evento para evaluar a xente. E ti estás diante. Son rumores, ao mellor nin son reales. Pero o que prometen é algo moi valioso. Podes perder o risco de non entrar. Ti me dis que faz, amigo. Voy a entrar. Como lle comentín aos teus compañeiros, moita xente, moitísimo, están moi apretuxados. E, bueno, ti tes a sorte de que o teu corpo que tes, non, é grande, e a fin de contas evitanche un pouco, como que a xente cando se dá de conta de que estás ti aí, como que se aparta lixeiramente, quizás por ignorancia. Cuando Thrall entra en la taberna, los humanos y las otras especies se le quedan mirando fijamente. Ajá. Por ser una criatura desconocida que es grande, enorme, que intimida. Cuando él se acerca hacia la barra de la taberna, la gente hace un cúmulo alrededor de él de gente apretada e intentan dejarlo pasar. Él no dice nada, simplemente se acerca a la barra, habla con el camarero o no sé, tabernero, no sé, el tabernero. Pero paro cheo, inténtalo, amigo. Bueno, intenta, a ver. O pobre Bellois, que é o único que está na barra, a súa camareira principal está dando tumbos dun lado para outro mentres colle as xerras que hai na mesma barra e as vai levando ao que lle vai acordando. Está nun lado da barra, distinto onde estás ti, tuveche sorte, porque sí que che dixeron un moco. Pero cada vez vai che apretando máis xente, vai che apretando máis e máis. Como cada vez en que ti tiñas o corpo suficiente, sabes, esa intimidación natural que tes, non? A fin de contas, por o descoñecemento da xente, é como que non hai espacio físico. Ainda que non queran pegarse a ti, están facendo. Porque non hai máis sitio. Claro, como intentas chamar a atención de Bellois? Porque non sei que está cerca. Está de feito atendendo a 70 ou... Bueno, 70 máis, non físicamente, non. Pero as tantísimas máis que lle están pedindo: "Ei, aténdeme aquí, joder, que levo media hora. Onde está a miña fermeta? Onde están as miñas patacas, carallo?" Que faz? En el momento que yo estoy en ese hueco, que Thrall se encuentra en ese hueco, detrás se ve que hay un conflicto entre dos personas. Entre dos personas donde están discutiendo entre ellas, y por causa de ese tipo de discusión acaban empujando a una chica junto con una criatura extraña metálica. Efectivamente. Veo que intentan arrinconarse en un espacio hueco donde está la imagen del rey, que por conocimiento de mi tirada sé quién es el rey. Sábelo. Al ver eso y ver cómo en ese conflicto se intentaron ir de ahí, yo me levanté y para llamar la atención me fui al rincón solo, donde estaba la imagen del rey, para llamar la atención de Bellois. Moi ben, moi ben, moi ben. É certo que Bellois, entre tanta xente pasando de un lado para outro, ao mellor vas levantar un pouquiño a man,
pero seguro que che vai ver. Vale, vamos a dar a situación donde ve como vos dous está indo, el está indo para lá. Bien, justamente é un fillo de puta grande como unha putísima casa. Por lo tanto, mentres nese intercambio de sitios, vale, vai haber o típico traspés onde un tamén volve a caer, ou unha xerra sale voando, ou mellor alguén intenta facer algo que non debería. Bien, vamos a decirlo así. Bueno, un está sendo levado polo outro. Rosval, tires o que leva a Oxalis encima, polo tanto non vou poder tirar a Oxalis porque está sendo carregada, non? Vale, Thrall, Rosval, vadesme volver a facer a mesma tirada de antes. Elixidesme o Acrobatics ou Athletics, o que prefirades, porque o que vai a pasar é que un dos perugrullos que viu a pelea botou o suficientemente para atrás e caeu non só el, senón unha das mesas que estaban aí super apretujadas con máis xente. Hostia, que putadiña, tuve chidos os dous, desgraciadamente, a mesa que estaba pertusada de xente, onde había sentado unhas cuantas persoas, cae para o lado, e non só vos emporcades cun pouco de cervexa e os restos da comida que estaban a desfrutar, senón que esta xente se empurran vos a volos dous, a volos tres, por lógicamente por un está sendo carreado a esa esquina. É como un momento incómodo onde todos sodes empujados e levantades, bueno, ou non, ou desde o propio chan podedes vos mirar, pero dades vos contas das vosas propias presencias, é dicir, ustedes estades aí, é como, e miradesvos, vedesvos, estades aí, os tres, nese punto, nesa esquinilla. Non me fajades tirar un puto daño. Ben, Thrall, ti ves que estas persoas por esta, bueno, por esta embestida, non, da mesa e da xente, acabaron no mesmo sitio onde ti querías ir. Por sorte non vos pegastedes unha boa hostia contra a mesa. Vedesvos, que facedes? Eu co impacto caio. Se Rosval é tan torpón para soltarche no proceso, sí. A mí pareceríame correcto que caeras, pero está nas mans de Rosval. Se dicir que decaemos todos ao chan, non podo mantela no meu ombro todo o tempo. Aí está, ficaste todo o chan, mima! Sentaches ti outra vez, vamos a fazer máis gracioso, Xalis. Cando che soltou, ti sentaxeste na mesma silla de antes, sabes? Joder, De feito, fun correndo para... levanteime rápido, senteime na silla, arrimeime todavía máis ao máis longe posible. Non solamente me sentei, senón que me sentei cas rodillas sentadas en riba da silla, sabes? Como quen está agazapado na silla, que tiraría a capucha hacia abaixo e me haría bolita. Vale, me levanto, voy junto a ella, veo que no se quiere mover nada, cojo otra silla, me pongo a su lado para que se sienta así segura, ¿sí? Y me quedo con ella, esperando a ver si nos atienden. Thrall, pasado. Thrall les queda mirando a ellos dos, viendo lo que hacen, observando todo lo que hacen. Y simplemente con mirarlos, les dice: hola, soy Thrall. Se acabó. No dice nada más. Y solo intenta llamar la atención de Roswell para que venga a atenderles a la mesa. ¿De? Atención de Bellón, sí, entendes. Es Bellón, eso, pero eso me fue la... De feito, cando estades aí mirando, cando chamas a atención, acércase vos unha rapaza, ao mellor terá uns 20 e tantos anos, unha idade descoñecida, pero é o que aproximades. Bueno, aproximades, que carallo, vos, ningún de vos sodes humanos. Vos non sabedes, bueno, sí, ao mellor, este tirou xa un 19, pero os demais que sabedes de historia, que sabedes dos humanos? Un ben de outro plano, non sabe o que é un humano, pero a Tiflin parece moi estudiosa. Tiradas.
Roswell, A ver, ti fala con desventaxe como un fillo de puta, se queres tirar. Porque non tens nin puta idea de eso, vale? O sea, podía un ser dado que de 20 escoitaras no e teu listo. plano historias de que hai outros sitios, perfectamente, pero se queres tirar sobre saber algunhas cousiñas, quitas desventaxe. De calquera xeito, Pero- porque é unha tirada un pouco superflua para saber a idade desta rapaza, vale? Podedes ver que a mesma está despeluxada, a roupa está como desordenada, vai como cansada, parece que está de traballo hasta arriba, e se vos queda mirando de... Ai, perdoade, perdón, mire xa ti, si, sentade aí e xe vos levo ahora as cousas. Que queredes para tomar e comer? Temos rape, temos cervexa, aguamel, viño, e temos moitas cousas, tamén agua. E agua ras, non hai que confundila. Pero senta, home, senta, que está ben, as sillas son novas. Diche así, Tara le contesta, puedes atender a mis compañeros, puedes atender a esta gente que ellos están interesados tal vez en beber. Yo estoy buscando a Belloes. Ai, pero Bellois non che pode vir agora, tens que esperar. Bellois, non sei, bueno, non sei se ven entre esas 20 mans que están por ali, pero está agora servindo cervexa. Eu se queres podo traerche algo para que tomes mentres esperas a que acabe. Supoño que o turno acabará nunhas horas, cando a xente se vai a seguir a traballar. Pero hoxe ao ser a inauguración a mí temos que esperar un pouco. Pero dijo yo. Lo entiendo, pequeña humana. Pero, si es posible, puedes decirle a Belloes que gire su cabeza hacia esta dirección, hacia el cuadro del rey, para que así pueda darse cuenta de quién soy. Thrall por dentro pensando en que Roswell tiene muchos años en la mar, mucha experiencia y ya conoce la raza de los orcos. Se llegó a encontrar con uno de ellos. Vale. Ves que a señora vai che poñer... A señora, a rapaza poncha man no brazo en plan... Vale, xa yo dixo. E vos queredes que vos trae algo? Poncha man, agárrache. Notas esas mans suaves que ten a muller tocando o antebrazo. Levantaría un poco la capucha con una mano, lo justo para poder ver a la mujer, esa voz femenina, y en voz tímida, un vaso de agua, por favor. Sí, muller, é que es algo máis. Aquí a comida, hoxe temos a promoción porque é a inauguración. Bueno, non me dices nada, tráeche algo, despois xa verás. ¿Hay algún evento o he escuchado que hoy había una... Bueno, no quiero molestar, perdón, lo siento. Si a inauguración, hoxe é a inauguración da taberna. De Bellois non estuvo moito tempo traballando, pero... Bueno, traemos algo que tiño... E ti? Señalche a ti o Warforge que está aí ao lado. Mirando así para la mesa, con las manos en la mesa. Para mí nada, gracias. Nada. Bueno, vamos, traevos aí dous rapes e ides comendo, Ti pareces un home grande tamén. Mirache ti, Roswell, cando che di eso. O sea, hecho de traer unha cerveza e seguro que che entra ben. A xente falle falta sempre unha cerveza. E ves que así rapidamente desaparece a rapaz entre a multitude como se colara. Sí. Rosmando dijería, me cago na rapaza da virgen. Eso quere dicir que no plano dos robots hai virgens. Faime gracia pensar eso. Ben, entón estades vos los tres aí. Thrall está de pé na pequena esquina onde estades, baixo a atenta mirada do rei Kimbertus Scotti. Thrall, daste conta que de pé Sara, na distancia entre momentos onde a xente vai pasando, non? Hai unha pequena fracción onde parece que está dicindo ya algo a Bellois e se che queda mirando, pero cando se che queda mirando no sentido de que se ten que levantar, sabes, para mirar así desde lonxe, porque hai tanta xente de por medio, fai así co brazo, pon a man en riba da frente, cerra un poquinho os olliños por e ves que fai un gesto en plan, está aí, vale, sí.
fai un gesto así como vai indo, ou vai estando, que vou eu aí agora, vou aí cando acabe esta remesa. E ves que polo menos hai 30 persoas que están esperando as cervexas, o sea que non che vai levar para tempo, pero deuse conta da túa presencia, deuse conta. Ao levantar a capucha para ver a muller tamén de reollo bien a este gran home verde. Recordo que se presentou antes, entonces ahora en ese silencio diría yo soy Oxalis Devilis, pero me suelen llamar Debbie. Un placer. Y volvería a encerrarse en su capucha. Yo la miro y la observo. Soy Thrall, repitiéndole otra vez mi nombre. A la misma vez que veo las intenciones de ella intentando ver a Sara, la recojo con mis brazos grandes y la levanto para que pueda alcanzar más altura, ella estando avergonzada por haberla levantado. No, ¿qué haces? Suéltame, no quiero que me vean, no, déjame en el suelo, por favor. Me levanto, le pongo la mano en el hombro, atrás. Encantado. Soy Roswell. Déjala en el suelo. Non se pode estar 3 segundos sin que hai unha amenaza por... Thrall hace caso a la criatura de hojalata. Baja el brazo y mantiene la calma con la provocación de esa criatura. Quito... Continúa observando a Belloes desde lejos. El Thrall no tiene ¿cómo se dice? Thrall no tiene prisa, es paciente y puede esperar mucho tiempo. Se mantiene en el asiento hasta que Belloes se le acerque o le indique que se acerque cuando hayan pocas personas. Viendo que la dejó en el suelo, me vuelvo a sentar, tranquilo, y mirando a Oxalis para ver si se mantiene calmada o si hay que salir de ahí otra vez. Volvería rápidamente a la silla, la apartaría un poco de este señor que la acaba de levantar en el aire y dejarla como si fuese una bola de discoteca, ¿no? Otra vez encerraría, esta vez ya con la respiración acelerada, y se escucharía un murmullo, un susurro. ¿Pero qué pasó? Es que todo el mundo me levanta como si fueras a un tango de pollo. Falando de polo, justo cando dis polo, chega Sara rapidamente, ahora un pouco máis repeinada que antes, igualmente a roupa un pouco desasustada. Leva nunha bandexa distintas comidas, bebidas e demais. Obviamente sirve vos o que lle pedichedes a pobre rapaza, pero vai vos traer algunha cousiña máis. Empeza vos a traer un plato de peixe, outro de patacas. De feito, Thrall, a ti, cando che ves sentado, ponche unha bebida, asumes que é cervexa, a maiores, e ponche unha cunca e diche: estas son gachas, a ver se che gustan. Fixen a seu. A vos os demais, a Roswell, especialmente, ti ponche un rape que é máis grande que un puto brazo, vale? É unha xerra de cerveza, porque é o típico de non quero nada, pois ponche dúas. E vas comer, carallo. Hai que crecer. E ponche dúas, vale?
E a ti, Oxalis, vai facer un pouco o mesmo. Dache o teu vaso de auga, pero vais poñer un plato de patacas que dis, me cago na puta, eu que en que momento empecé isto. Nada, comeme tranquilos, xa pagaredes despois. Está moi boa, a maioría de cousas fixo eu e outras mellores. Que aproveiten. Deixo vos ali que disfrutedes o que vos acaba de traer. Thrall mira la comida y dice: puedo pasar mucho tiempo sin comer gracias a mi meditación. No hace falta comer este tipo de cosas, pero la cerveza la aceptó. Ole, moi ben, Thrall coge la cerveza y se le pone a beber. E podes notase que é un destes, é un novo barril. Sabes, e cando o pinchan por primeira vez, que sabe un pouquinho distinto, que sabe mellor. Uf, que bo está, Carallo, que bo está. Roswell, ti ves como o compañeiro que tes na mesa empeza a beber. Glu, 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 glu. E Oxalis, ti ves como Roswell, non sei que estaría facendo Roswell ante tanta comida. Por que dixo nada, pero vos me decides. Que pasa? Yo aparto la comida para el centro de la mesa. Lo podéis comer todo si queréis. No me hace falta. E Oxalis, que decides facer? Llevaría la mano hacia el vaso de agua, se lo acercaría a su pecho y se lo llevo bajo la capucha, le daría un sorbo. Yo no tengo mucha hambre tampoco. Y mira hacia reconoce, o sea, hacia Orco, ¿no? Eso sí que lo reconoce, sabe que esa raza sí que sabe cuál es. Sí. Os orcos existen no mundo. Sí. Y Orcos, al ver correcto. su atuendo, su atavío y escucharle decir lo de la meditación, no puede evitar preguntar, le puede la curiosidad. Perdón, eres un orco, ¿verdad? Tengo entendido y que sois, bueno, un poco de carácter y con carácter. Me sorprende que haya alguno como tú que ha encontrado la calma. ¿Es así? Se alza, o sea, baja la jarra de cerveza y le contesta: es verdad que mi raza son orcos que nacen con la fuerza, la rabia en la sangre y son unas bestias indomables, pero algunas excepciones como yo encontramos la calma de alguna forma. En mi caso fue entrenando con los monjes en las montañas. Y suelta, después de decirle eso a la chica, una frase: cuida el exterior tanto como el interior, porque todo es uno. Y vuelve a beber de la jarra. Un poco ya recompuesta del encontronazo que de antes, ya con el aliento otra vez estable, sorprendida por el contraste entre exterior e interior de esta persona, se quedaría un poco estupefacta, pero acto seguido sacaría
la libreta y escribiría, empezaría a hacer un garabateo en su libreta. Esa frase me ha gustado, la conservaré. ¿Y de qué templo provienes? Entonces, señor. Mi procedencia no es importante. Ah. Ya. Solo vengo de las enseñanzas de los monjes de las montañas. La frase es una frase meditada durante años, milenios, por los monjes budistas. Es normal en mí soltar este tipo de frases, que en cualquier situación te pueden venir bien para reflexionar. Es usted ciertamente curioso, pero no parece mala persona. Ser mala persona o no define mi carácter o mi raza. No creo en el bien ni en el mal. No soy bueno ni malo, sino justo. Bien, poniendo el elemento sobre a mesa. Rosval, ti estás escoitando esta conversa entre os teus compañeros de mesa? Que de cousas están dicindo? É moita información que da cal prácticamente non tiñas nin idea. Pregunto vos unha cousa moi importante. Que pasaría se de repente neste sitio cun aforo tan limitado e tan cheo de xente, que pasaría se de repente virades un fogonazo no medio da sala? Vamos a plantear a situación de outra maneira. De repente, un fogonazo, un fulgor, fai que a xente, todas e absolutamente todas as voces se calen. É un instante. Prácticamente non é nada no tempo, pero fican calados por ese mismo instante. Ao mellor podera ser media micra de segundo. Menos tempo ese pode ser. Pero dadesvos conta, igual que a xente, que está por vir un nefasto destino. Esta revelación emerxe co devastador ruido da subsecuente explosión, levando todo o que hai por diante. Mais vos, parece que tivechedes toda a sorte do mundo. Absolutamente toda a sorte do mundo. Pois é como se o rango da mesma explosión finalizase no punto donde a vosa vez xa empeza. E os pilares de maneira vos cubren o voso lateral. Dademe un segundiño que vos poño, porque entendo que estades vendo a pantalla en negro. Sí, negro. Como non. Marca casa, chavales. Bien. Vedelo agora. Vamos a decir que estabades aquí. Sí. Hostia, estás virado, Roswell. Ti caches de cu, con sonido de explosión. Ben, agora atopades vos fume, madeiras na quizada, os restos que se esparcen e cubren toda a taberna. Non vamos a describir todo o gore e os restos das xentes que, bueno, estaban de primeiras e logo os subsecuentes que foron botados por todos os lados. Exceptuando a vos. Podedes agradecer a esquiniña onde vos huberades ubicado ou os pilares de madeira que tedes á esquerda. Pero estades vivos. Ao mellor lixeiramente desorientados ou empezando a tragar o fume. O fume do lume que empeza a consumir o sitio pouco a pouco. Para a vosa desgraza, empezades a escoitar a unhas persoas onde estaba a entrada. Que facedes antes de que empece coa diversión? Como reaccionades a isto? Al ver que estaba lleno todo de humo y vio, ¿cómo se llama? A la chica, ¿cómo era? Y vio a la chica.
Oxalis, que estaba teniendo dificultad para respirar, sin dudarlo, se levantó, cogió a la chica y al metal de hojalata y lo llevó hacia la puerta. Pero, pregúntoche, amigo. Tes suficiente forza como para levalos? Eles deixanche que os leves? Sí. A ver, tengo que hacer una tirada, ¿no? A ver, eu digo unha cousa, tes forza 10. O peso que podes levar en riba... Ay, es verdad. Serás orco, pero non eres o orco máis forte. Raparigos, vedes que Thrall as súas intencións, polo menos, son as máis heroicas, pero Rosval, Oxalis, que vos sucede a vos cando vedes esta explosión arrasar con prácticamente todo menos a vosa esquina e o cuadro do rei, que se mantén erguido? Grande Quirbertos, grande Quirbertos Scott. Le doy la mano así a Thrall para que me ayude a levantarme y mientras me ayuda le digo, pues el enano estaba equivocado. Vaya suerte tuvieron ellos. Yo con la explosión me caería de la silla y desorientada, empezando... Bueno, al estar en el suelo, el humo, la concentración de humo es menor, entonces se puede respirar mejor. Y empezaría a caminar agazapada, buscando la salida. Levantaríache Thrall para levarche no hombro, amiga. No, suelta. Hay que con un incendio es mejor ir por el suelo, no. E intentaría zafarme. Escoitades, rematade aos que estén aínda vivos. Non dixedes a ninguén. Se dubidades, golpeados cadáveres, carallo. Ben, vades a ver que na entrada, ou cerca dela, non sei se vedes por aquí, vou a arrastrar para que vexades todos, vades a ver tres malandríns, tres homes que van vestidos con roupas de mariñeiro e teñen tanto as súas espaldas teñen unha especie de balesta, non? Para disparar con intencións malvadas e unha cimitarra nas súas mans. Danse conta da vosa presencia e agora vou vos a pedir que tiredes iniciativa. Porque vou a tirar eu. As súas intencións son claras: matarvos. Podedes velo nos ollos, no que dixeron e na súa expresión corporal. Madre mía, chaval, pues aquí todos... Hostia, no empezamos con las tiradas de antes, no empezamos con las tiradas de antes, que se me ocurre. Vale. Eso é o que quería ver, eso é os tokens. Vale. Thrall. Meu Deus, reacciona rápido como o rayo, carallo. Empezas ti. Pregúntoche, que é o que farías? E aquí podemos rememorar un pouco como funciona o combate. No combate, ti tes a oportunidade de moverte hasta 6 casillas, vale? No combate, ti tes a capacidade de usar unha acción, vale? Que dependerá das túas habilidades, poderías facer unha cousa ou outra. A bonus action, podes guardar, podes utilizar tamén unha reacción na ronda actual e podes moverte, así como interactuar con certas cousas, vale? Eu recoméndovos que vaiades incluso ao chat de Salmas e arriba de todo debería de haber un documento que é opcións condicións 2024, vale? Ahora volo... Creo que o tiña eu xa marcado por aí. Si, se non foi unha referencia no chat, para que o teña desa man. Acá. Vale. Está fijado, sí. Vale. Eso está ben, é un documento que vamos a empregar moitas veces, porque nos vai a dicir que o que podemos facer nun combate en que podemos transformar unha acción, porque unha acción ti podes dicir, vale, pois quero usar a acción para atacarlle a un enemigo. E, no nivel 1, sería golpearlle unha vez, mesmamente. Eu sei que as podo che dar algunha pequena recomendación, dado que é a primeira vez que xogamos, non? É normal. Ti
tes un rasgo por ser orco que é se che van a reducir os puntos de vida a 0, vale? Que aquí hai que ter en conta unha cousa. Non son puntos de vida, son puntos de golpe. Non quere dicir que se vos dá unha espada que ides a perder un brazo ou empezar a sangrar, vale? É a resistencia do personaxe, a fin de contas. Bien. Tendo isto en conta, ti és un orco e tes sorte, vale? O teu rasgo de orixen é, no momento en que foras a facer un dado de 20, podes decidir volver a lanzalo. Ou se eu, por exemplo, che digo, vale, vouche pegar con este bandido, podes decir, usa sorte, usa sorte. E entonces, cando usas sorte, faz que o bandido teña desvantaxe, é dicir, que en vez de facer unha tirada, faja dúas e se lixe a peor. O que che recomendaría agora, é un punto que non comentín. Vedes nas vosas cabezas, isto é importante para todos, vale? Vedes en riba vosa, vale, como os tablóns pouco a pouco se empezan a desprender. É necesario que vos movades da zona onde estades. Bien, ahora, dito isto, o que che recomendo, vale, é se ves que alguén tenga intencións asasinas, e ou ben collas a túa lanza, lle pegues un golpe, vale? E no momento en que usas ese golpe podes utilizar a túa bonus para darlle un puñetazo. En plan, lanza, puñetazo. Eso sería por combate. Acércaste, lanza, puñetazo. Esa sería unha opción. Ou, se non queres pegarte contra 3 á vez, que é totalmente entendible, eu o que che recomendaría agora é que te moveras, porque te podes mover. Por exemplo, aquí, moverías te despés para aí, 2 casillas, e esperarías, é dicir, gastas a túa acción en esquivar para que os enemigos cando che intenten golpear teñan desvantaxe. Esa é outra opción bastante boa. Por qué? Porque ao mellor é interesante de que os teus amigos estén en posición ou os desgasten antes de que ti te metas contra eles. Porque eles teñen cimitarras ben afiladas. É o mellor que che den 3 espadazos implica a túa morte. Cuidado. Que decides facer? Podes te mover, podes arrastrar o token e demais. Movincho aí, pero poñocho aquí para... Vale, aquí muevo los pies. O sea que tengo 5 pies. No, 6 pies. Tes 30. Vámoslo traducir a casillas. Nun combate, moveste 6 casillas. Acabaste de mover 2. Quedanche 4. Podes moverte en diagonal, podes moverte cos flechiñas tamén. Por exemplo, se eu... Pero como me movo yo? ¿En qué momento me moví? Non te moveste ti? Vale. ¿Moviste tú? Sí, vale, sí, pues eso. Pois ti ahora mismo seleccionas o teu token co clic esquerdo e cos flechas do teclado podelo mover ou arrastrando. Vale, agora seleccionaste esa regla, estás medindo a canto espacio está o bicho, vale, está ben? Claro, 25 pies, podría llegar hasta 1. Sí, correcto. Vale, y la columna esta que está aquí... A columna é isto que tes aquí á esquerda, vale? Isto que está aquí. O que ves aquí, vale, é a parte de arriba, que o mapa ten certos efectos. Ou senón tamén tens que ter en conta unha cousa, as túas dagas, vale, pódense lanzar. Non tens por que ir a melee agora de boas e primeiras, vale? Digo porque podes estar na distancia e dille, pois lanzolle un dagazo, fase fra. Eso tamén pode ser unha opción, como ti gustes. Cojo y me reposiciono detrás de esta columna. Vale. Farías algo máis? ¿Cómo? Farías algo máis? Me muevo hacia las columnas y observo desde lejos a los bandidos. Moi bien. Os bandidos, podes ter conta de que teñen unha especie de emblema, vale? É algo que non está nin moi descoberto, nin moi oculto. O emblema é basicamente un barco e unha calaveira por detrás. Algo tosco, moi feito a man. Pero o mensaxe
dano clave. Vale. Vou a dicir que a túa acción a gastas para estar en esquivar, preparado de se che voran a ver, teñen desventaxe. Vale, polo tanto, acabaría o teu turno, vale? Ah, por eso non podías moverte, carallo, porque non lle din a empezar o encontro. Non pasa nada, acabarías o teu turno. Quedarías aí ou moveríaste máis? Simplemente te querías aí, verdad? Un pouquiño... Me quedaría ahí observando Vale, a mi enemigo y el entorno. perfecto. Pois o teu enemigo o que vai a facer é poñerse a melé. Dice: estes están vivos! Hai que matalos, carallo! E vais que vai a sacar a súa cimitarra mentre se dirixe hacia ti, se non a tiña xa fora, e vai intentar golpear. Vale, só teñen un dado, porque son un melón. Non che dá igualmente. Os teus... chamamos reflexos, chamase destreza, ti empezas a esquivaros. Non vou tirar outra vez porque xa fallou a tirada, pero realmente foi con desventaxe. Moi ben. Este man non faría nada máis, tocaría os dous compañeros que teñen. Este miraría con certa repugnancia ese home con armadura que está ao atrás. Ese, coño, dadelle a ese, que parece que ten cartos, que ten cartos. Sin embargo, este vai a sacar a balesta que ten detrás. Vai a apuntar. Tuveche sorte, meu amigo, non che dan, non che dan. E vais a poñer aquí. Fallei, carallo, escoitades. Vale, non toca yo a outro compañeiro que está atrás. Isto que vai a facer é acercarse aquí. De feito, vai a gastar a súa acción para moverse o dobre e vais a poñer xusto aquí. Non vai a golpear, porque xa gastou a súa acción. Bien. Hostia, chamache player character. Oxalis. Tócache. Vale, entonces... Podes ver que enriba da túa cabeza están as vigas por caerse. O mellor habría que moverse. Déjame ver la situación. Vale. Pues... Ando un poquinho perdido. Vale. Podeche recomendar cousiñas. Ti és mago, vale? É dicir, ti por ser mago e Tiflin, ademais de o rasgo que colleches, tes distintas ferramentas a túa disposición. Tes 2 feitizos de nivel 1 e uns cuantos cantrips, vale? De feito, o cantrip de daño que tes, os dous que tes, un é Firebolt, vale? É como dardo de luz, vale? Que podes golpear a un dos objetivos que tes por aquí. Ou Potion Spray, é dicir, spray de veneno, non? Básicamente, poste objetivo unha criatura, paslle un ataque de rango. Taslle, leva un dado de 12 de daño. Calquera das dúas serían boas opcións. Cales dixestes? Firebolt, Potion Spray. Ou se non, se te queres quentar da puta cabeza, vale, podes lanzarlle algún feitizo de nivel 1. Burning Hands, é dicir, mans quentes, ou Witch Bolt, vale, que Witch Bolt mete un castañón que flipas, vale? Obligas a outro que faga unha salvación de destreza e se a falla, leva unhas boas hostias de destreza. Eso en castellano é proyectil mágico, ¿no? Tamén é outra opción, pero o proyectil mágico telo de nivel 1. Sí. Perfecto, porque vexo que pon Add Wild e non recordo se era do adepto do mago iniciado ou se era neste caso aparece na lista de conjuros de magos en conjuros de mago de nivel 1. Sí, pero te lo he preparado. Sí, sí que o ten porque eu preparei non. Vale. Sí que o ten porque eu preparei non. Vale, perfecto, como ti queiras. Pues...
Vale, que eran 6 casillas, non? Sí. Sí. E como se fai para marcar no mapa? Control, mantés no teclado control e clic esquerdo. E ves como, mentras arrastras o teu bichiño, e ves como vai facendo así a regra, e dis, aquí Vale. se 30 metros. De aquí ao frente hai algunha cobertura? A única cobertura que tedes son, vou sinalar, este pilar, Ajá. este pilar. O demais é metralla, cadáveres, destrucción e Tripas. lume. Vale. E a saída está aquí. Vou señalar para que o vexades todos. Aí está a saída. Pero ten pinta de que estos más non os van a deixar sair sen darvos pelexe. Son 6 casillas as que podo recorrer neste turno. Vale, entonces... ¿Dónde se derrumbaría o teito? Que zona abarcaría? Enriba da túa cabeza. O De pilar feito, que a pasa idea é que vos por... movades, porque se non vos movedes ides levar unha boa hostia. Un segundinho. Ben, vou comentando. Rubén, vai pensando o que podes facer no teu turno. Vale, decir... É que teño pensado. Xa o tes pensado, vale. A gracia do combate é que o teñamos pensado un pouco de antes, ir planificando un pouco o que podemos facer, e como son os primeiros combates, van a ser lentos, lógicamente, vale? De feito, unha das cousas que suele recomendar é ter un plan de acción, non? Ao mellor poñer un documento de primeiro móvome, se é un enemigo cerca, doi un golpe, logo uso isto. Saber ler un pouco que é o que fan os moñequiños, saber como funciona a estrutura de combate e ter unha pequena planificación nun TXT, non? Se hai un enemigo cerca, metolle un puñetazo e escúpolle na boca. Se hai un enemigo lonxe, pois lanzolle un dardo e cágome na súa puta nai, por exemplo. Pero te lo planificaba un pouco antes para que así agilicemos o máximo posible os combates, que vai haber bastantes. Se puede... O sea, los ataques que dependían de acción. Correcto. Cando ti no teu turno tes unha acción, unha bonus action, a capacidade de moverte, unha reacción, vale, que isto está dentro da ronda, e unha interacción, vale. Ti se queres atacar, tens que utilizar a túa acción de atacar, vale. Consumes a acción para atacar. E iso permíteche a nivel 1 golpear unha vez, vale. Logo a maiores o monje pode usar a súa bonus action para, despois de haber golpeado, bueno, non ten por que ser despois de golpear. Podes utilizar unha das túas partes do corpo para darlle unha hostia ao enemigo, vale? Utilizando o teu Unarmed Strike. Por exemplo, no seguinte turno, ti, por exemplo, podes ou pegarlle ao de abaixo ou de arriba, vale? Ou a este, e disme, pois doulle de primeiro ca miña lanza, desenfundo rapidamente, paz, e logo, pumba, doulle coa man aberta na puta boca. Calquera das dúas. Pero claro, uno me atacó y falló. Xusto. No tengo por qué agarrarle nada. Directamente puedo pegarle con un palo, con una vara. Sí. Eso costaría una acción. Sí. Y luego lo otro que decías tú, después de la acción, lo que tiene el monje, no sé si es que yo leí algo de acción adicional. Correcto, bonus action. Eso es, acción adicional. Ti no teu turno tes acción adicional, reacción, interacción e un movimento. Vale. Claro. Entiendo. Volveu Josebi. Sí. Vale, pois que fas? Tic tac, tic tac. Vale. Tic. Ah, amigo. Entiendo. Vale. Pues lo que voy a hacer es moverme hasta aquí detrás de esta columna. Ajá. Y usaría... Se queres apuntar a un enemigo, clic esquerdo enriba do enemigo e damos a T do teclado. Vale, para que apunte él. Sí,
este o que está no fondo é o que estaba atacando a caballesta. Che. Pois aí. Eso, E agora a ver onde vexo eu as miñas cousas. Se Aquí. lle das na ficha á dereita onde aparece o libriño, creo que era o libriño. Sí, correcto. Vaya, non teño conjuros aquí. Sí, sí que estés abaixo, sí que estés. No, pero non dende a interfaz de combate esa. Bueno, pero eso é porque, sabes, podría eu poñer, non se puxo, non pasa nada. Ajá, aquí, vale. Estos son os que me equipei. No, ¿dónde era? ¿Aquí? Aquí, hostias. Vale, y todo en inglés. Vale, perfecto. Estaba mirando a través do manual. Sí, hai que traducilos. Ese é a cousiña. Eu recomendo que lle fagas un firewall. Ou se te queres quentar da cabeza, lle botes a estos que están aquí, ou se non a ese dali, un witch bolt. Básicamente lanzas un rayo de enerxía, vale? Eléctrico. Este tío objetivo. Hai un pequeno cambio aquí entre dormir, que non o vin no manual, pero vexo que aquí teño. Sí. Porque yo puse como funciona exactamente? Porque no Baldur's era en función de puntos de vida. Claro, nas novas reglas non é así. É o enemigo fai unha salvación. Falla a salvación, a mimir. Solo un. No, é unha área, pero é unha área moi pequeniña, vale? Non é como no Baldur's Gate que era máis grande. Que te espere. Claro, de feito poderías facer o dormir para que se dormira. Eu o que che recomendo é eso, ou que lle des caña, ou... Bueno, fai o que queras. Eu diría que lle dera super caña ou caña, pero unha das dúas. Vale. Teño aquí... No, non teño aquí o que busquei eu. Vale, pois entonces non o uso. Es este. Es este, vale, sí. Xusto, ese. Vale. A esfera de dormir é unha casilla, pero non collas anexas, non? Quero dicir, sí. Como están os dous maleantes estes, non podo coller a casilla vacía do medio e que lle afecta aos dous. Sí. Sí. Sí, Eso é unha criatura, isto é... Vale, pois... Perfecto. Vou usar dormir aos dous que están aí ao lado do... Vale. Capaz que me duerma a mí. Non pode, Non pode. Non, porque xa... non podo seleccionar múltiple. Sí, sería... non me falta, porque é unha área. Dai a dormir. Este? No, claro que... Vai che dicir, oi, coloca aquí a cousa. Vale. Aquí... Hostia, a ver se me vai. Place measurement. Concentration, consume a spell, place... Ajá, cast spell... Vale, pero teño que ter contacto visual polo que vexo. Claro, para poñelo aí, sí. Pero mira, non pasa nada porque che podo mover eu pa aquí, vale? Vamos a retirar esos 5 pés. Mima, pero non son... É máis do que eu pensaba. Vale. Pero non me vai xustamente onde eu quero. Aquí. Porque colle anexas. Carallo. Claro. É un... Colle vértices. Claro, colle vértices. Pois, se o quero lanzar aí, teñe que dar astral. Senón non pode impactar nos dous. Depende de target tal... Vamos a mirar, amigo. Cada criatura do teu objetivo, da tua elección. Thrall non é afectada, a menos que digas ti, pois quero que Thrall durma. Vale. Non pasa nada. Polo aquí donde está Thrall ou polo no medio. No. Non pasa nada. Sí. Thrall non ten que tirar. Vale. Select up to one creature. Vale, selecciona as dúas... Roll... No, up hasta unha, dime. Vale, selecciona tanto ao... No, sáltame de un a outro. Vale, non me marcas dúas. Sí, dai, primeiro un. Ajá, roll. Sí. Vale. Putadilla. Que pasou? Super 1. Creo que... Ese é o malo do Chaves. É ver mucho tirar con outro. Sabiduría. Vale. Este non. Este vais a mimir. Moi bien.
Vale, temos aí un man que está a dormir. Perfecto. Non faz nada máis no teu turno. Non tes máis posibilidade, polo que ben recordo. Mm. Vale, Eh. fantástico. Pois... Seguinte. Vamos a verlo. O seguinte toque ya Rosval. É teu momento, amigo. Vale. Moveríame para aquí. Ajá. O sea, primero para aquí. Después para aquí. Ben. Y cogería la daga. Me concentraría para que brillara. Y le usaría un True Strike. Perfecto. Apuntas á criatura clicando clic esquerdo. Das ya a T. ¿Sí? ¿Sí? True Strike. Tengo que dar desde las habilidades, ¿no? Sí, desde os feitizos. Das ya True Strike. E a ver que pasa. Hola. Que tirou aí? Dagger. Carallo, se lle das. Arre, hostia, vaya daño lle fixeches ao pobre demo. Vale, podedes ver como Rosval foi contra o man que non estaba a dormir, meteulle un navallazo que pouco a pouco non o mata. Moi ben, algo máis? No, porque os non teño bonus action. Moi bien. Seguinte, que pasaría agora mesmo? Ao finalizar o último dos turnos, dades vos contas que nas posicións donde estabades antes caen unhas cuantas vigas. Se os houbera caído en riba, vaya hostia houberedes levado. Tral, o lume propágase por enriba da túa cabeza. Parece que hai que moverse. Pero aquí hai que ter en conta unha cousa. Se agora te moveras tendo a esta criatura ao lado, vale, a este bandido, este bandido podría usar a súa reacción para darche un golpe, porque está salindo do seu rango de amenaza, vale? Como no Baldus. Se estivedas estás ao lado dunha criatura e te vas de ela, diche reacción e ataque de oportunidade. Entendido? Vale. Bien, por lo tanto, que faz? É teu momento. Pero ¿cómo se cuenta de le quedan estas? Non sabes. Nunca o vas a saber. Esa é a gracia. O que ves é que o bicho que está diante túa está moi mal ferido. Vale. Ves como Rosval lle me deu un navallazo e o pobre diaño está nas últimas. Le lanzó una navaja. Deu con a navalla, fixo plaf. Digo La una puñalada con os gitanos, hostia, así. ¡Bea! Sí. Deu Tral. unha navallada. Tral. Ajá. Utiliza el bastón para dar en el golpe, un golpe donde mismo le dio el navajazo. Vale. Pois clic esquerdo para seleccionar ao bandido. Vas a túa ficha onde aparece a arma. E daslle clic esquerdo ao nombre da arma. Que creo que é Spear a que tes. Valería igual, de que non sexa un bastonazo. Témolo aí, usamos En ese. el inventario. En el inventario. Eso é. Damos ya a mochiliña que aparece á dereita de todo e vas a aparecer weapons, armas. Un arma de strike, spear, dagger. Tens que dar ao nombre de spear, porque é o máis similar ao bastón que tes ahora mesmo a man. ¿Cómo? En el inventario. Sí. ¿De la izquierda o de la derecha? A dereita, tes distintos iconos, non? Hai un que é Sí, una inventario. Mochila. Máis abaixo, aparecenche weapons. Armas, sí. Aí estamos. Ah, vale, porque te lo traducido. Spear, que é lanza. Dalle a lanza, ao nombre de lanza. Vale. Y ahora. Ataque. Daño rápido. Ah, normal, aquí tiene ataque, vale. Tirada de ataque. Sí, pero como non apuntaches á criatura, creo que por eso cho está poñendo así. Porque se Espérate, lle queda. das ya te ao bichiño. Ahora sí. Vale, volvo a facer o mesmo de antes. Vai ao teu inventario, das ya a lanza, porque así fai no automático. Aquí me pone lo de normal y eso, ¿sabes?
Vale, Vale, porque normal. ao mellor... Ah, carallo, creo que xa sei por qué. Dame un segundiño. Un segundiño. Xa sei por qué. Vale, dame un momento. MIDI settings for consuming. Never show. Vale. Proba agora de novo. É por o tipo de arma que é unha lanza. Joder, que putada, se non xo tiña preparado de antes. No, me sigue saliendo tirada de ataque, lanzar. Si la lanzo con normal, Vale, nada, tira de ataque normal. Adiante. Xo miro despois. Non me acordara como era. Vale. Dalle, efectivamente. 6. Me cago en Dios. Ben, a hostia que lle meteches non sabes ti ben, porque eu te dei un navallazo e dei co máximo daño, ti estoupástelo. Non sei... O sea, como dixeches, literal, daslle co pau no mesmo lado e estoupalo, vale? O sea... Non sabes moi ben o daño que fixeches, pero esta criatura cae ante ti. Ah! Morreu. Que máis fais? Que máis faz? Podes te mover porque esta criatura que estás aquí está a dormir. sí. E non che vai a facer ataque de oportunidade. As vigas Me puedo na mover, no, túa sí, me puedo mover, sí. cabeza Sí, me poden puedo che mover. caer Entonces en cojo. cualquier momento. Muy bien. Esos son 35. Aí está. No, aquí está ben. Bueno. Non pasa nada, móvete eu para atrás. Aí está ben, móvete 30 pés. Genial. E agora estás... Vale. Ahora podes usar a túa bonus action, é dicir, clic esquerdo no bandido. Daslle a T. Sí. E agora, como ti eres un monje, podes usar a túa acción adicional para darlle un puñetazo ou un cabezazo. Vai eso. Vai ao teu inventario e encima de lanza tes o golpe desarmado. Sí. Pois dalle aí o nombre. E che ha de salir unhas cuantas opcións para elegir. Sí. Empujar, golpear ou tal, ¿no? Sí. Vale, pois golpear. Tiga de dar unha bosta. Puede ser porque necesito otras cosas para usar lo otro. En que sentido? O simplemente doy a puñetazo. Puñetazo. Joder, caralliño. Pois outra hostia. Vale, podedes ver como nuns instantes, porque aquí recordarvos, unha ronda que é todos os turnos son 6 segundos. O que acaba de pasar é como Roswell lle acaba de meter un navallazo anterior, de repente Thrall, paf, pegoulle co pau no mesmo punto donde había levado o navallazo, matou da hostia que levou, correu para adiante ao tío que estaba apuntando coa balesta e meteulle un... Non sei con que lle pegastes, coa perna, coa cabeza, co que queiras, pero decheslle unha hostia, unha trompada que este man está bailando a nada, a nadiña de morrer. Ese é o teu turno. Ben, toca yo ao miserable que está aquí. O miserable vai a tirar a súa balesta, non? E o que vai facer é pegarche co cimitarra, porque a hostia que acabas de dar non o pode permitir. Pois sí que o pode permitir, porque falla miserablemente. Non dá nin para atrás. Moi ben. Está mareado, desorientado. A ver, co puñetazo que lle tuvo que pegar ao monje me cajo na puta, Thrall. Deixáchelo desorientado, porque non dá nin para atrás. É como que se move moitísimo máis lento do que ti pode reaccionar. Bien. Toca o gilipollas que está a dormir. O gilipollas que está a dormir pode levantarse? Non, porque o dormir funciona así. Polo tanto, Oxalis, tes a un man que está a dormir enriba da túa cabeza, parece que o ceo se che vai a vir enriba e o diaño que está ali a morrer. Que faz? Vou matizar unha cousa que é que cando lancei o dormir o que estaba facendo era cantar, era un canto
que o que ocasionou era que os dous rivales, ou bueno, ou por menos un deles, caera presa do sono. Ajá. Entonces é un canto que, bueno, que non ten nada que ver, é solamente para que os compañeiros o saiban. Ajá. Ahora o que faría sería non chego tampouco. Vale. Dame. Recorda que podes gastar a túa acción para moverte o doble, se precisar. Por que teño separado os feitizos en 3 seccións? Unha First Level, outra Porque Captive unha e outro o de At Will. Adwhale, vale. Os Holpers son Magic Missile e o Ray of Sickness. Realmente hai dous deles que ainda non os tes por Tiflin, vale. O Tiflin a certos niveles danche certos hechizos. Xa tes aí preparado para despois. O Magic Missile vencho dado pola dote, vale. Pola dote de o iniciado na magia. Por iso está separado, porque logo son cantrips, que son os feitizos de nivel 0, e logo os de nivel 1. Ti xa usaches un de nivel 1, quedache outro. O troco. Veña, dinamismo, velocidade, combates son 6 segundos, pasaron 12 segundos desde que empezou a pelexa. O sea que, máis rápido, vamos. Sí, nada. Estaba buscando unha alternativa non letal. A magia pode ser non letal, vale? A menos que o feitizo diga que mata. Podes decir, lanzolle Firebolt e voulle dar no peiño para que non palme. Vale. Claro. Esto non ten daño, vale, pois entonces nada, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou necesitar con visión, non? Sí, claro. Eu diría que pusieras aí como mínimo. E despois que te pode... Ti pensa que podes moverte, golpear, moverte. Eso hai que tener en conta, vale? Moverte, golpear, moverte. Claro. Listo, así, sería así, sería así, sería así. Mi madriña, Xesús. Es que... Os feitizos, ahora, moi ben, mata aí, mata-o, dalle aí, rebenta os osiños, no, que non quero facelo letal, rebenta os osiños en matalo como faría Batman. Esto que sería a cantidad de proyectiles que quiero lanzar, sí, how Os many? objetivos que tes que lanzar, o sea, os proyectiles que tes que lanzar a cada un, correcto. Skip Death and Inconscious. Porque o outro está inconsciente, non? Vale, pero da igual, No, é unha opción que me dá de Skip Death and Inconscious. Podo marcalo ou desmarcalo? No. Me digas. Vale. Vale, lanzas un. Lanzas outro. Realmente non facía falta que dispararas tanto, vale. O tío que dabañe 2 puntos de vida empezastes pim pam, pim pam, pim pam. O sea... 2 e 2. Claro, o sea, un dardo a nivel 1, vale? Son 3 dardos. Acabas de dar, entendo que un ou os 3 a este man. Lo decía os 3. Vale, pois vedes como o daño non letal da vosa amiga fixo pum pa, pum pa, pum pa. É como que está a piques, o man estaba na mierda, pero ela igualmente pegolles 3 veces para asegurar que quedara completamente inconsciente no chan. E efectivamente, non morre, pero queda inconsciente no chan. De momento que o poño inconsciente. Moi ben, moi ben feito. Falling, onde está un Kush? Incapacitado, perfecto. Incapacitado. Esta criatura xa non está no combate, porque está muñeca. Moi ben. Seguinte. Roswell. O único que queda é o tío que está a dormir aquí diante, e parece que a túa compañeira fixo que o outro caera sen matalo, gracias a súa maxia. Que faz? Eu marcho para a porta e que lle calla todo encima ao cabrón que estaba aí. Perfecto. Recordarche, como non chegas á porta, podes usar o doble do teu movimento. Gastando a para eso, eso era... non hai de por aí, dilo xa está. Gasto a miña acción en correr para moverme o doble. Chegas á porta. Por ahora solo movo así, por si pasa algo polo camino. Perfecto.
Ben, eu creo que aquí podemos finalizar o combate, podémoslo dar como superado, porque ese man que está a dormir non se vai levantar. E o que está inconsciente ten unha mallevería en riba que non se vai levantar hasta dentro dunha hora, a menos que se quedes vos. Ben, vamos a comenzar o encontro. Reparto vos a experiencia, asignar aos xogadores. Moi ben, rapaces, superamos o primeiro. Un pequeno detalle é que sí que os vou intentar sacar. Vale, ese era o punto que íamos ir agora. Que vades a facer con estas dúas persoas que aínda están vivas aquí? Porque vedes que Rosval está saindo para fora, pero Thrall e Oxalis... Eu, ao ver que se está desvencellando todo, como ela, pola súa ensinanzas que lle deron, non pode nin quere provocarlle morte a ninguén. Entonces, como están indefensos, vou intentar sacalos, arrastralos, ainda que sexa Vale. Sí. Os demais compañeiros, vedes como Oxalis se vai acercando aos bandidos que están... que está dormido e o que está inconsciente e empeza a arrastralos. Lógicamente, o seu non é a forza. E vámoslo ver reflexado cunha tirada, Oxalis. Pero non podía interromperla. Non podes interrumpirla, en que sentido? Queres impedir que colla o... Impedir que coja los... sí que podes. Sí, claro. Thrall, al ver intentar que Oxalis intenta rescatar intentar salvar la vida de estos bandidos, le dice: Los bandidos, sí. Ni lo intentes, chica. Afuera hay más gente que fue la que mandó a estos a matar a los que estábamos aquí dentro. Preocúpate más por lo que hay afuera que por lo que está aquí dentro. Me da igual, una vida vale tanto como otra. No soy capaz de... Yo jamás mataría a nadie. Lo siento, pero yo no sé pelear. Yo solo soy... No, como sea. Y sigue tirando del cuerpo de la persona. Vale. Thrall, va a agarrar como última vez intentarle bala. Thrall coge el bastón y pone el bastón encima del cuerpo con la fuerza que tiene e evita que ella pueda seguir arrastrando el cuerpo. Vale, me va a desfacer una tirada enfrentada que puedo disfrutar en preparar aquí. Qué rico, qué rico. Queredes tirar... Bueno, no, queredes no. Vades a tirar forza. Moi ben. Solicito vos a tirada no chat. No chat apareceu vos a cada un de vos un dadiño. Simplemente lle tedes que dar o icono do dadiño. Hostias. Thrall, tens que dar ao dado. O dado do chat. O dado do chat. Dado de chat. Tirada de enfrentada. Sí. Pero non está al lado. No chat tes abaixo de todo o último mensaxe. Hai personajes. Oxalis, Thrall. Tens que dar o icono do dado. Hostia, Oxalis. Hai un claro gañador aquí, Hai un claro gañador aquí. Vale. Oxalis, non podes arrastrar a criatura mentres Thrall este opoñendo a súa resistencia. Non o vas a conseguir e cada vez que vai pasar, a cada segundo que pasa, vanse quedando máis escombros. Decides. Pero, ¿qué haces? ¿Por qué? Pensé que eras una buena persona. ¿Acaso vas a dejar que estos hombres mueran sin poder tan siquiera pelear por sus vidas? No. De verdad. Thrall la ignora y mira hacia Ruen. ¿Cómo era? Rosval.
Rosval y le dice, como es el que está más cerca de la puerta, le dice, ¿qué ven tus ojos de hojalata, Rosval? Me vuelves a llamar hojalata y tendremos problemas. Nos vamos a superar nivel 2. Miro para afuera y veo lo que hay fuera. Digo, cheo. ¿Qué hay? O fume sí que é certo que che complica a visión, pero empezas a escoitar a xente berrando, empezando a traer caldeiros. É o máis problemático, gardas. Moitos gardas. Vale. Me dirijo a Oxalis, le agarro de la capucha y la arrastro para afuera. Bueno, Oxalis, de novo, se queres evitar esto, outra tirada enfrentada. Pero esta vez están arrastrando, o sea que... deixaste levar ou tirada enfrentada? No mesmo momento. Vale, non teño reacción o sea, non teño acción algunha, é solamente isto. Sí, no, non é combate, o sea... Vale, ¿dónde está? ¿Fixéstela? ¿Publicástela? Ah, ides a pelear entre o sea, ides facer a tirada enfrentada. Moi ben, así me gusta. Así me gusta. Dá un momento. Aí estamos. 1, 2, 3. Solicitada. Veña aí. A pejarse. LOL. Hostia puta. ¡Oh! LOL. No, alguén tiña menos forza co outro, que putada. Un 19, pero un tiña un menos 1 e outro tiña un máis 1. Oxalis, eres arrastrada para fora. Tu compañeiro tirache a capucha e non podes arrastrar a esta persoa. Polo tanto, o que vai a suceder é que estes dous xa están fora. Thrall, ti sales tamén para fora? Thrall levanta el bastón y sale afuera, con calma y tranquilo, Perfecto. manteniendo toda la serenidad y tranquilidad de la situación. E ben que che fai falta, porque no momento en que estades os tres fora, as portas péchanse, non porque lle dedes vos, senón polo derrumbe grazas ao lume e a madeira excluíndos. Quen quere que quedara aquí foi soterrado pola destrucción da explosión que resultou. Agora tedes outra cousa coa que te lidiar. Fora, tedes moitos gardas, esperando por explicacións, pedíndovos que amablemente lle sigades e vamos a facer unhas cuantas preguntas. Podedes ver como toda a veciñanza está horrorizada polo suceso que acaba de acontecer. Houve unha explosión donde solo saíchedes vos. E volvemos de novo ao mesmo sitio onde estábamos antes, cos gardas. Volvemos un pouco á mesma situación onde nos encontrábamos ao principio. Ui, puxo un personaje que non é. Sí. Joder. Como empeorou. Quédase vos mirando Eliander, que é o nome do líder da garda. Thrall, ti sabes que a maiores do líder da garda é un dos conselleiros desta vila. Vale, ben. Está claro o que sucedeu. A verdade é que non lles tomaría a ningún de vostedes como se fora o perpetuador destes atentados, pero non me poden negar que é moi curioso que só vos tres houberan saído indemnes e máis despois desa terrible explosión onde morreu tanta xente. Se me permiten, vou a recabar un pouco máis de información con os gardas. Non se preocupen, de momento. Ahora simplemente vamos a poñer a burocracia a funcionar. Polo tanto, agarden aquí e en breve lle darei máis información. Abren a porta, os tres vanse desta sala e entón estades vos tres ali, tranquilos.
xa levas unhas cuantas horas aquí. Desde que vos trouxeron, fixéronvos unha infinidade de preguntas a maiores. E, claro, pois explicachedes todo o que sucedeu. Até agora. Que ides a facer? É a pregunta que teño. Él está meditando. Yo estaría sentada agazapada en una esquina con la cabizbaja, con la cabeza entre los brazos. Bien. E ti, Roswell? Me voy a una esquina a esperar. Esperades, os tres, sen moito máis, non? Simplemente o que veña, o que este por suceder. Vale. Vamos a mirar aquilo. Dame un segundiño. Veña, outra explosión. No. Solo faltaría. Molaba, Pero- molaba. Unha pregunta, ao principio non dixeran que eran 4 que morreron. Os 40. compañeros, 40. 40. Los 30 y pico más los 3 que había. Básicamente. Bueno, eso era unha estimación, Aquí morreu moita xente. Moita xente. Xa. Entre pés por un lado, siños polo outro, o contar é un Pero pouco ojo, eso no complicado. quita el hecho de que Roswell y yo hayamos matado a uno de ellos. Correcto. Eso solo sabes vos. Efectivamente. Y tú, que también estabas presente. Hasta que investigan o corpo. Claro, o sea, hai unha clara diferencia do a morte por explosión, a metralla, ademais, a morte por a de unha puta malleira a un puto vello. Porque, o sea, eu aquí recordaros unha cousa. Pejáchedeslle a un man, o sea, apuñaláchedes a un man, decheslle unha puta malleira na puñalada, e logo o que fixéchedes ao outro é dormilo, que lle caeu a metralla, caeulle mierda en riba, é dicir, un aplastamento tranquilamente, e o que estaba ali, ti decheslle un soponcio, ceral, ti metesteslle tal hostia que deixaches a bailar para que logo a vosa compañeiro sale e dixo, bueno, non o quero matar, e de repente lle empezaron a dar pa os virotazos de magia que lle chegaron. Non morreu. Bueno, non morreu nese instante, porque cando lle quero todo en riba, aí sí, a ver, o lume e o aplastamento pois axudan a que un deixe de vivir, non? Ben. Pois, despois dun tempo, vais a abrir a porta de novo. Ides a ver os gardas liando. Moi ben. Cheguei á conclusión de que teñen que falar co Consello. Van a ter que seguir, van a ser escoltados pola garda, non se preocupen. Non van a estar atados, non van a estar esposados, pero teñen que vir comigo. Porque hai un asunto pendente que atender co Consello. Polo tanto, se me permiten, teñen a boa vontade de seguirnos, abre a porta, sen dicir moito máis. Os gardas esperan a que saíades vos, e agora o único que vos queda é seguir o que vos están a pedir. O mellor non é un Levántate. bom momento para non facelo. Levántome Eu sí. xa de primeira xa deixo a habitación sen gestos, ni miramientos, ni nada, ignorando os compañeiros. Eu vou detrás deles. Real? Soy el último que se levanta y va detrás de ellos. Moi bien. Vamos a salir a outro tipo de mapa. Vamos a ir... Está guai o plano este, Xa verás que hai outros que che van a facer máis gracia. Ben, cando A salides da cárcel, da prisión de Salmars, dades vos conta de que, ainda que estamos a comezos do inverno, hai un bo día, o vento é algo forte, pero é un día agradable. Vamos a levarnos ao mapa de Salmars, que sempre é moi bonito de ver. Vamos a mirar a escena para que os poñamos os toques. Non que falta, podes verlo perfectamente. É verdade. Mon. Ben, ¿Cuánta vamos a luz? describir unhas cuantas cousas. Que é o que vedes? É o primeiro que vos pregunto. o mapa do pueblo, Vale. colorido. Genial.
Ben, vou vos levar ao punto onde estades. Se me permite facer malabares Actualmente nos estamos aquí no cuartel de cárcel, vale, na vila. Agora mesmo estamos escoltando. Vamos a levar por estas calles. Eso non era o que quería coller. Por estas calles, se vedes o meu cursor. Vamos a atravesar por aquí. Acabo de cargar a alguén no... Acabo de matar ao robot. Acabo de hacer que desapareciera, vale. Era para que se viera ben no mapa. Vale, ides a seguir por estas calles. Ides a atravesar o que sería esta ponte e chegar ao concello. En todo momento vou vos sacar por un coñazo tervos aí, non vos vou engañar, vale? Deixamos aquí nos tres, porque non me cargamos. Estamos na mesma vila, ¿no? A que chegamos. Na mesma vila en que chegachedes, non vos fostedes moito. A taberna de Millóns atopábase aquí. Aquí. Nos topou e escoltármos hasta o cuartel e a cárcere. Desde aí fixérmos o interrogatorio e agora está sendo escoltados ata que o concello. Ben, neste paseo ides a escoitar as gaivotas como están sobrevolando a zona. Ides mirar a xente desde as casas e desde fora, que aquí hai xente moi chismosa, Aí empezan a rumar, mi má, pero os superviventes, mi má, pero esos andaban ao mellor son os que fixeron o que estouparon todo. E escoitades un vello, onde está a miña filla? Onde está a miña filla? Xírase Liander hacia vos. Non vos preocupedes. Mentre estedes escoltados pola garda, ninguén vos vai importunar o máis mínimo. Aquí trátanse todas as persoas de ben, como eso, persoas. Por lo tanto, baixo a miña discreción non ides ter ningún problema, pois así o dixo o gran rei Quimbertos Scott. Entón empezades a andar polas calles até chegar á ponte de Aleta de Tiburón. É curioso o nome que ten, porque non parece, non asemella o que sería a aleta dun tiburón, pero aquí ningún de vós ten un orixen férico, polo tanto, vai ser unha ponte normal para vós. E cando o cruzades, ides chegar... Coñecemento serviría, arcano? No. Vale. Isto sería detectar maxia. Sería castear o feitizo. E a xente non lle gusta que uns prisioneiros empecen a castear feitizos sen saber o que é. No. Tampouco tiña planeado, era por si recoñecer. A medida que ides andando, pasades do que é a parte periférica da cidade e ides entrando máis ao núcleo urbano. Unha construcción máis antiga. As calles están empedradas. Empezades a notar o olor da salitre, da humidade. Cando chegades ao concello, dadesvos conta de que é un edificio antiquísimo. Literalmente este edificio ten máis tempo que a fame, pero está moi ben mantido. As madeiras están ben tratadas, os ladrillos están moi ben cuidados e incluso se vos fixades, arriba de todo ten como unha pequena torre que desemboca nun corno moi grande. Asumides que é para chamar a xente, para invocar a facer algún tipo de reunión. Pero hai unha cousa que vos chama máis a atención: o patíbulo. Diante do concello hai unha pequena esplanada e no centro hai un patíbulo donde está a forma, a orca. Isto como unha ameaza a aqueles que non siguen as leis e que cometan os crímenes máis graves, acaban pasando por o último dos castigos, que é a morte. Sodes escoltados baixo a atenta mirada das xentes, a orca, até as portas do concello, unhas portas moi ben labradas, e enriba delas podedes ver o que sería un tablón con adornos de peixes e redes. Estas portas ábrense. Entonces os gardas redúcense. Solo Eliander e uns cuantos gardas vos fan compañía por uns pasillos moi ben mantidos. Nótase que este edificio é o nexo do que sería toda a vila e aquí reúnense aqueles que gobernan, os conselleiros. Andades un pouco máis por este edificio antigo ata que os gardas se paran aos lados dunha porta
Eliander peta. Escoitades a voz de alguén, un home xoven. Sí, adiante, adiante. Entón abre a porta. E podemos ver. Aquí hai xente de máis, aquí hai xente de máis, aquí hai xente de máis. Non hai tanta xente aquí, non hai tanta xente aquí. Aquí non hai tanta xente, Aquí non hai tanta xente. Ben. Efectivamente. Vamos a sacar a musiquinha esta. Podes ver que hai un home xoven. Está diante do que sería da primeira cadeira, case a cara vosa, que está sendo, bueno, quentado polos raios do sol que atravesan por esta ventana. E un dos lados, un mayordomo, cunha pose servicial, formal e profesional, agarda as ordes que se lle poidan dar. Anders, trouxen aquí os superviventes de tal suceso. Oh, sí, accedede, pasade todos, pasade. Non teñades medo ningún, que Eliander parece que morde ás veces, pero non vos preocupedes. Ese é o ton que ten coa xente. Ten que facer iso, ao fin de contas, o líder da garda. Pasade, sentadevos nas cadeiras. O home incluso se levanta da súa cadeira, empeza a desplegalas, sacalas un pouco desa mesa enorme que tedes diante, e espera a que vos acerquedes. O primeiro que se lle acerque, por guapo iba a decir, Roswald, o te chamán Anders Solmor. Son un dos conselleiros da vila. Encárgome de algúns, teño baixo o meu cuidado uns cuantos navíos pesqueiros. É un placer. E ponche aí a man para que lle estretes. Vale. Doulle a man. Roswald, encantado. Gústame moito a súa armadura. Non teño visto ningún tipo de confección similar. Algo relacionado con algúns enanos do norte ou de algún tipo de reino do norte, do sur. A verdade é que non o recoñezo por ningures. No, soy de más lejos. Que queres che ir? Escoitando aí. De máis longe de onde? Eso ya es más personal. Bueno, non te preocupes, son. Senta aquí e seguro que podemos falar todos do que sucedeu e do que está de por vir. Entón ten de man de novo ao noso compañeiro Thrall. Anders Solmor. Xa me presentín co teu compañeiro, pero fago igual. Un dos conselleiros. É un placer. E tenche a man para que lle estretes. Que faz, Thrall? ¿Era el nombre? Anders. Si puñedes o Sí, cursor en riba do muñequito, salvos o nome de baixo. Anders Solmo. Anders. Simplemente Anders. Non fai falta tantos formalismos, a verdade. Bueno, a ver cómo va. Thrall le estira la mano y le saluda. Hola, Anders. Soy Thrall. Pues un placer. Ya conocía sobre ti. O sea, ya sabía historias sobre quién era él aquí. Thrall sabía quién era mucha gente, la gente importante. Él ya sabía información de quiénes eran de la ciudad. Vale. Bien. De feito, pregúntame cousas cando queras saber algunha chismirelada e eu solteche información. O máis probable é que pase gente che volva a tirar outra de historia, porque aquí hai moita pero eso, justame por onde van os tiros. Bueno, claro, é dicir, Salmar xa a día de hoxe é unha vila bastante importante, unha ruta de comercio
Ui, perdón, que tiren aquí unha moeda. Unha ruta de comercio bastante importante para todo o mundo e, bueno, os cambios están por vir a que creza máis todo. Por lo tanto, nada, xente aquí e falamos todos tranquilamente. Non teñan medo que xa lles digo que me chegaron informes máis rápidos de que vou chegar aquí. Xa temos bastante información sobre o que sucedeu e o que non sucedeu. O sea, que non se preocupen. Non teñan medo que Eliander non os vai encarcelar. Xa sabemos que son inocentes. Non se preocupen. Bueno, en dicho caso, diré que vine aquí a búsqueda de Villanoir, ¿verdad? ¿De? El del bar. Belloes. Belloes, no se me olvida el nombre. En busca de Belloes, ya que es la persona que conocía, que sabía sobre los de mi raza y el que me podía comunicar bien sobre el tema de Quedas eche mirando con cara de los rumores. Belloes. O pobre home que traballou moito, mira que traballou moito con miña nai. Traballou no seu barco durante moito tempo, pobre home. Teremos que falar cos clérigos a ver que é o que pasa. Ainda estamos preparando todo para ver se se pode salvar, porque a explosión foi moi preto de onde estaba el. Os clérigos non tiñan boa cara sobre revivir cachos de carne. Bueno, xa é moi macabro o que estou a dicir. Non lle podo prometer nada, pero veremos a cantos podemos salvar con isto. Entón, poña man a Oxalis, que está aí moi recruída en si mesmo, non? Oxalis. Estás muteado, Josebi? Puta. Amén. Y nada, efectivamente estaría inmersa en sus pensamientos con una mirada fijada en el suelo, evasiva incluso, y se podría apreciar, aún ya sin la capucha, que lleva unas gafas redondas bastante grandes y los ojos vidriosos y restos de como los surcos de las lágrimas, ¿no? Que una vez que quedan aí. Ai, muller, ves que che pon unha man no ombro. A verdade é que este evento é algo terrible, que temos por segura que vou facer todo o que este pola miña man para que os malvados que fixeron isto poden levar a súa xustiza. Doime moito por as pobres xentes, as boas xentes de Salmars, que dun día tranquilo toda a súa vida foi truncada, e as súas familias tamén. Non pasa nada se non te topas ben. Séntate aquí, ou que sei que vos teño que pedir algo aos tres, mentras di eso, e vos vai acomodando. Ves que se pon outra vez nesa cabeceira, non? Da sala. Vale, realmente Eliander informoume de que vos habíades saído da lá, e por o que recabamos de gardas e informantes, despois da explosión viron unhas cuantas persoas acceder á taberna e só saíchedes vos. Ainda fixemos algún traballo de limpeza, vale? Vimos que efectivamente estas persoas habían sido abatidas e recoñecémolas como, bueno, un pequeno grupo que está asociado ao Principado do Mar. Non sei se saben, supoño que sí, pero os Principados do Mar é un reino de piratas que hai non tanto tempo asolaron a vila de Salmars. Secuestraron xente,
mataron a outros, colleron todo o que puideron, aparte de sentar aquí o contrabando que temos, por desgraza, a día de hoxe. Vale, non lles vou andar con máis preámbulos porque me vou polas ramas, igual que a xentes, isto afectame moito, porque amo esta vila, amo a xentes que andan aquí e quero que sexan libres. O que me propuxo Eliander, Elian, como me gusta chamar ao meu amigo, é que vostedes foron capaces non só de sair da explosión, senón de superar ou pelexar contra estas alimañas, estes medios homes. Querelles pedir, en nome da vila e do Consello, que hoxe non está reunido pola lógica situación que implica o traballo que implica todo isto, que nos fagan un favor. Sendo, se me permiten que os den, eu estou xa case desesperado. Os gardas non se queren acercar á mansión que hai ao lado da vila. E nós creemos, temos nosas sospeitas de que ali están traficando con persoas. Secuéstranas, desaparicións, xentes que van por ali e vedes que o home parece afectado por o que está a decir. Parece un momento. O que quero decir, vostedes parecen aventureiros e acaban de demostrarnos a nós que son capaces de situacións, de superar situacións moi complicadas. Eliander viuno como unha oportunidade e eu estou disposto a aproveitala. Entendo que hoxe, despois de tantas horas que estiveron na garda, retidos, vamos, das explosións e da pelexa que tiveron que ter, que teñan que descansar o corpo. Non se preocupen, eu voulles dispoñer da mellor taberna que temos aquí. Non vayan a pensar nada raro, vale? Isto que sucedeu é algo totalmente anómalo e que vai estar nos libros de historia da vila por sempre. Pero nunca se acontecera tal cousa. Nunca un ataque tan directo. Polo tanto, se me permiten, quero contratalos a ustedes tres para que vayan, darilles máis información agora, pero prefiro darlle os cartos, prefiro que lle sone ben os cartos antes que outra cousa, porque a xente non vive de esperanzas, eso son consciente. O que quero dicir, estou disposto a sacar das miñas arcas personais 200 ouros para que vayan, investiguen o que hai nesa mansión e se é o que supoñemos nós, o desbaraten, lóxicamente que nos traen probas, non? Ou polo menos nos confirmen de que non hai nada e a xente as súas faladurías. Non sei se son un pouco egoísta pidíndolle estos, pero nós estamos nunha situación moi desesperada. A garda está atemorizada ou non é o suficiente para controlar o que sucedeu hoxe co que está ocorrendo por alá. E pídolles de favor, como persoa, de que se están a tratar con esclavos, de se están a elevarnos as nosas xentes, a vendelos e sicarlles súas liberdades, que por favor, pídolles e implorolles que acepten este traballo. E fálabos os tres. Que me din? Superviventes de Belloes. Thrall se acerca y le dice: ¿pretendes que vaya con esta chica que ha intentado salvar a los malos y a este robot autonómico? Sí, tamén. Sí, a un robot autonómico que desconozco, a que vayas a arriesgar mi vida por una misión, por tu pueblo? Es que se queda mirando, en plan, un momento a Roswell cando di robot. Constructo. E quedase moi sorprendido. Moi sorprendido. Eliander tamén, cando falades de robotos. A verdade... Unha pregunta. Di. Desde cando sabe el que son un robot? Moi boa pregunta, porque pode estar facendo metagaming. Aquí dependerá do que dixas ti, Roswell. Por que? Porque os Warforged poden estar construídos de moitas maneiras. Aquí as xentes van a pensar que levas unha armadura moi grande, vale?
só certos ollos expertos poden recoñecer como que ou ben é un golem ou un constructo. Vale. Efectivamente, ese es el punto voy. Antes, Roswell le dijo a Thrall, le amenazó a Thrall con que no le llamará Ojalata. Entonces, Thrall, para volver a faltar el respeto, dio por hecho que era un robot. Que malabares da, o sea. Roswell, tío, aquí me dice, como que es tramitado. Pero non por eso pode saber que é un robot. Efectivamente, se arriesga a... Pero ¿cómo a se miña pregunta é, de onde sacaste ti o conhecimiento neste mundo para saber que é un robot? para saber claro, de onde sacaste ti viste esa tecnología para saber que é un robot, un constructo, un warpor? Hai autómatas neste mundo. Sí. Pues sí, o sea, historia, básicamente. No. Te tiraste historia para saber sobre a vila, pero non sobre estas cousas, sabes? Se queres tirar, volves a tirar. Pues te vuelvo a tirar. Tira aí. Soy un monje solitario que va por todo el mundo, prácticamente. Eso es verdad. Pero non te por conocer os constructores, os warpos. Sí, correcto. A mí me parece mellor que fagámoslo por tiradas. Tira aí, amigo. ¿Dónde está? History. ¿Cómo era? Historia, sí. Hostia. Non tens ni puta idea de que son un robot. Vale. Thrall, pode pasar o seguinte, vale. Podemos reestructurar un pouco a escena, porque primeiro a tirada, logo as cousas que pasan. Realmente podes estar contando, en vez de decir robot é unha palabra que existe no noso mundo, pero non nesta xente, ao mellor. E cando che escoitan decir robot, hasta ao mellor se che quedan mirando como que? Perdón, non sei a que se refire exactamente. Sí. Pero Thrall le dice a ¿cómo se llama? A Anders. ¿Pretendes que vaya con esta chica que intentó salvar a los enemigos y con esta hojalata con la armadura que no conozco de nadie, de nada? Bueno, a ver, de primeiro non me gustaría recoñecer as pobres almas que se dedican a facer estas fechorías como enemigos, porque entón isto pode levar a unha guerra. Non é a nosa intención en ningún momento. Gústame pensar que son pobres diaños que se deixaron levar polo mal camiño. Pero sí, está moi claro que vos tres tedes unhas capacidades que non teñen ningún dos gardas que temos aquí. E non hai ninguén que se ofrece. Ninguén. E máis, estou disposto, se eso axuda a inclinarse en esta opción, a darmos, mellor dito, os recursos suficientes para que podan emprender esta tarefa. Se necesitan, eu expilolle aquí un papeliño, vale? Coa miña fecha, co meu selo, para que neste caso podan pasar pola tenda de Winston e lles poda proveer a cada un de vos unhas cuantas pocións, vale? Este home está desesperado. Sabedes que podedes sacar máis. Thrall, se crees... Thrall lo mira fijamente y le dice: está bien, usaré mis habilidades para ayudarte, pero con una condición. Céntrate en recuperar a Beois. Os compañeiros, de feito podedes tirar todos. Creo que religión, porque a maxia divina vai tirando pola rama de religión. Religión. É un 15 o que tedes que superar. Religion. Moi ben. Non me topo.
Aquí. Que disfar, ¿no? Vale, Oxalis, ti como estás máis centrada na maxia arcana, sabes que hai feitizos para revivir, vale moita pasta, pero non teño puta idea da expresión que está poñendo Anders. Perfectamente poden revivir ou calquera cousa. Vos los dous, sabedes que o que lle acaba de pedir Thrall, ti daste conta de que acabas de pedir a unha persona que está a cachos, implica un hechizo de resurrección alto, vale? Porque aquí os clérigos que hai na vila ao mellor che fan reanimar mortos, que é para un cadáver que está enteiro e non morreu nos últimos 10 días. Pero que lle estás pedindo ti é reconstituir un corpo e revivilo. O man que me dices, eu digo, joder, se xa me parecía moito 200 euros, o mellor vai me salir caro de carallo. Porque ademais, o feitizo para resucitar, cuidado, pide pasta. Non é que o corpo este intacto e se den certas condicións. Hai materiais que hai que cumplir. Coa resurrección implica que se ten que descompoñer unha gema. É unha gema que suele valer 1000 pavos. Cando dices eso, bueno, sí, mira, non sei canto tempo levará, non sei cantos clérigos temos que buscar, non sei se Procan nos axudará, Muradín ou Pelor, o deus que sexa. Pero se facedes a misión, tes a miña palabra de Anders Solmor que vou poñer todo o que poda para traer de volta a Belloes. Será difícil, ao mellor leva moito tempo, pero farémoslo. Sempre cando nos axudedes. Porque se axudades ao Consello, e axudades á vila. E se axudades á vila, o Consello vos retornará co que faga falla. Elian quedaselle mirando. Anders, está claro que se os aventureiros non queren traballar, non os obrigues. Non deberías de gastar máis das túas arcas do que deberías. Os aventureiros teñen que seguir as palabras do rei, e o rei dicta que temos que ser todos nobres, bos e xustos. Míreche desafiante, Thrall, porque está insinuando que só che interesan os cartos, non poñerte en perigo por os teus veciños de Keoland. Lo miro fijamente y le digo: no soy ni bueno ni malo. Tampoco tengo un rey. Solo estoy aquí para contactar con Joyce por un tema privado. Por eso que no me interesa el oro. Solo me interesa contactar con él. Muy bien, dixe Anders. Eu xo dixo e mantéñome nesa palabra. Polos dous, Rosval e Oxalis. Me acerco a la mesa y le digo: está muy bien vivir sin dinero, ¿no? Por lo que parece, tú lo harías todo gratis. Mirando a Elia, Eliander, este man. Eliander. ¿No? Yo te ayudo, pero si me das 100 de oros extra, pues estoy... Persuasión, veña, home. Aquí 200 pavos é moito carto, que é certo que os aventureiros tedes que arriscar a vida, pero aquí os xornaleiros cada 10 días ao mellor ganan 10 moedas de ouro con moitísima sorte, Unha moneda de ouro por día. No. Hostias. Eu xa lles dixen, agora mesmo os recursos témolos que adecuar para as pobres xentes e familias que sufriron isto. Gustaríame darlle todo e máis, pero non podo darlle tal cantidade. 200 pezas de ouro, mantelos na mellor pousada que temos aquí e os recursos que lles vou dispoñer antes de chegar. Pero non o tiña a malas, cabaleiro Rosval.
como ben dixen, isto pode ser a primeira tarefa de moitas. E así como ven esta, virán máis. E ao mellor máis recompensas. Teño ben claro. E doulles a miña palabra. A mí Oxalis. una, po- Perdón. Di. a mí una posada no me hace falta. Y si cambiamos eso por una pistola, estoy seguro que con bastantes piratas, alguna habéis requisado, seguramente, aunque esté en mal estado. Pistola. Pero... que artilugio é ese? Ti sabes. Eliandro. Bueno, sí que é certo... Vale. Vou a supoñer que este man acaba de decir eso porque non sabe o contexto de todo de aquí, vale? Os demais... Frada, ti sí que cho deixo, vale? Oxali, se queres tirar tamén, podes. Se non, pode ser algo de coñecemento do mundo que podamos saber todos, menos o man que ven do outro plano. Para, Oreo, melón, que me estás pejando, hostia. Non queres xogar, pelón. Queredes tirar? Queredes tirar historia? Pois tirade historia, rapaces. A ver canto sabedes de comercio. Yo también. Sí. Menos Roswell, que é o único que se ven de fora. Vale. Xa non é a túa aliada a historia, Zral. O coñecemento material, os comercios e demais, a mellor van se che de mans, Vale. Zral, ti non tes nin puta idea do que está a comentar, o sea, parece un trato xusto. Joder, cambiar unha das mellores pousadas que hai aquí, que sabes que é bastante pasta, vale? Porque é vivir da maneira máis... casi rozando o aristocrático, sabes? Con todo tipo de luxos, que, bueno, a ti ao mellor non che fan falta, pero é unha das pousadas que máis se cobra, non? Parece que ao mellor algo xusto. Sin embargo, Oxalis, cando lle cambiaron por unha pistola, Oxalis, ti daste conta de que está falando ao mellor dun artículo artesán, é dicir, algo que fan os enxeñeiros, de que ao mellor eso pode rondar os 400 ouros, en plan, para facer unha arma desas, tes que saber facelas, que Roswell sabe, tes que ter as aleacións adecuadas, os materiais precisos, quedaste, sabes, coa información de, dixo 100 euros máis, non, está pedindo 400 euros máis, sabes, e xa non é os 400 euros, senón obter a pistola, que ao mellor... xa é moito máis complicado, porque quen aquí desta xente que anda no porto ten unha pistola? Anders, que se che mirando a verdade é que lamentablemente non temos actualmente ningún artículo similar. De momento aínda non temos unha industria que fomente ese tipo de construccións. Tería que ser algo moi artesanal. Sinto decirlle que non temos ningunha requisada, ou por menos que este no meu coñecemento, verdade, Leander? Ou... Skerrin, tis... Non, señor, non temos nada deso na mansión. Sinto moito, Roswell. Non teríamos ninguna pistola agora mesmo. Está ben. Podo facer unha tirada de percepción para ver se están dicindo a verdade? Insight. Averiguar intencións. Sí, perspicacia realmente se traduce. Perspicacia. Perception. No. Perspicacia é insight en inglés. Nada. Non detectas ningún xesto. Parece que o che di Anders é de todo, sabes? Non ves ningún xesto nel que che delate que é unha mentira ou que se pudera tratar de absoluta verdade. Vale. Non ves ningún xesto que che chame a atención. Nin del, nin de Leander, nin de Skerrin, o mayordomo. Vale. Te creeré. Eu, permitidme que insista, vou a poñer de todo o que podo para que esas xentes non sufran.
E se as miñas sospeitas son reais, pídollos como un cidadán máis de Salmars. Un cidadán máis que quer ver a súa familia. Un cidadán máis que quer que o seu pai volva a casa, a súa irmán este ben. Por favor, vayan ali e se ven este tipo de actividades, erradíquenas. Apresen a esos malvados e fan que a xentes podan descansar un día máis. Eso sí, recomendaríalles, non son parvo, recomendaríalles de que vayan o antes a Xiña, porque se isto de ser certo, o mellor hai xente que agora mesmo está sufrindo ou a piques de ser levada a outro continente. Non son parvo, porque sei que teñen que descansar, e, insisto, ofrecereilles o mellor tipo de descanso posible que poden ter en todos Salmars, pagado polos meus bolsillos. ¿Qué deciden? Thrall se le acerca y le suelta. El dolor es inevitable, pero el sufrimiento es opcional. Alguén máis solta unha frase iluminada? Yo solo asiento con la cabeza. Oxalis? Está por terminar xa a escena, non? Se non dixera nada e como que dase por asentado todo Correcto, de pasamos, feito, diríalle a Skerring que empezara a rechear os formularios para que vos fixera como unha especie de papel que vos avalara conforme podedes recibir este tipo de trato, estes obxectos nos comercios adecuados. Vou facer un insight para ver se as intencións dos 3 personas que están aquí son puras, son honestas, ou se hai intereses, se hai Dalle, ou menos honestas, sabes? dalle ese medo. Por certo, Thrall, ti sempre cando queiras facer algo, como acaba de facer Josebi e como acaba de facer Rubén, coméntasme, buscamos a tirada e tiramos. O sea, que se menos, sabes? Vale. De novo, non hai ningún xesto en ninguna destas 3 persoas máis que a impaciencia e o que... A impaciencia ou mellor dito, a incapacidade, a impotencia de non poder poñer outra solución, porque literalmente estánlle pedindo a 3 persoas que acaban de chegar hoxe á vila de que lles axuden en algo que só saben os que están aquí. É algo moi crucial para a vila. Tan desesperados están por isto. Parece ser. Non ves ningún tipo de intención oculta máis que esos sentimentos que se poden ver nos pequenos xestos. Pues diría Oxalis, tus... que hablaría, ¿no? Ya por primera vez desde que las arrestaron. Tú pareces un hombre cálido, parece que tus intenciones son puras y eres, por lo menos, por lo poco que puedo apreciar, bondadoso, de verdad, pero yo no soy ninguna aventurera, no sé pelear y es más, yo trabajo como escriba, no tengo experiencia de combate. Este último asalto ha sido muy duro, no sabía qué hacer, si no llega a ser por estos compañeros, o bueno, creo que puedo decir compañeros, igual no hubiera salido. Ves que Liander che interrompe un pouco? Polo que sacamos dos nosos informantes, investigadores, forenses, parece ser que alguén de volos 3, se mal non temos as nosas intelixencias, que vostede foi a que utilizou certos feitizos para neutralizar
aos bandoleiros que se estaban encontrando. Permíteme discrepar con vostede das súas capacidades. A forza non só reside no músculo. Os magos, os académicos e incluso os clérigos residen na súa vontade e na súa cabeza. De igual maneira, Anders, eu non sei como verías, pero unha académica que poda detallar ben o que sucedeu na escena e que nos podan dar os máximos datos posibles pode ser aínda mellor que solo, bueno, dous aventureiros que vayan a facer o traballo. Non me interpreten mal, cabaleiros. Sí, a min pareceme tamén unha boa opción. Oxalis, eu a verdade é que pediría que os teus coñecementos se puxeran en práctica neste tipo de tarefa. Ao mellor sí que pode ser un golpe duro para aquelas persoas que comecen este tipo de situacións, pero tes que pensar que isto é para salvar a xente, e non temos outra opción. Non hai outra persoa co que podamos recurrir nestes momentos. Pero yo no soy ninguna heroína. Tampoco, Pois pode tampoco, selo. tampoco tengo ni las herramientas para llegar. Zral le interrumpe. Interrumpe la conversación. Vale, en el momento en el que tú interrumpes, yo ya como que me volvería a subir las piernas. Efectivamente, ¿no? interrumpo con una voz grave, digo. Dices que no eres una heroína, pero intentaste salvar a los enemigos. Justifica eso. Bueno, pues justamente me das lo que iba a hacer. Escucha eso, la intimida y lo que hace es subir las piernas y sentarse con los pies encima de la silla, ¿sabes? En plan, esto como quien se agazapa y se encoge como si fuese bolita, ¿sabes? Ajá. La forma de... Pues así, en plan, con los pies apoyados en la silla y encogida, diría... Sí, pero si no hubieran muerto, no... Una cosa es querer salvar a la gente y otra es salvar a gente cuando tienes que quitar vidas. Yo no sería capaz de quitar una vida a nadie. No quiero hacerlo, no quiero verme en esa situación. Zral gruñe. Como orco. Bueno, señorita Oxalis, como académica, solo tería que reunir e recabar a información. E vamos, se vai vostede para ali, eu confío en que vostede é capaz de facer moi bons informes sobre o que pode haber alá naquela mansión. Ter alguén dos seus coñecementos podería vir ben, ademais de que, bueno, pode sentar un pouco máis de bondade a xentes cando dubiden. Non ten por que ser o puño. O puño está claro que xa é o seu compañeiro. Sí, podría ayudar con planos, con documentos, incluso podría obtener información. Si fuera, estaría claro, haría todo lo que estuviera en mi mano, pero estos compañeros míos no sé si comparten mi misma forma de pensar. Ya los he visto actuar, no sé si quiero volver a... Y empieza a sollozar. No. Compañeiros, ides facer algo? Vedes a rapaza atopándose nese estado. No hago nada, solo me quedo ahí. Quedas mirando en plan, está aí. Estrale outro. No me burlo de él, carajo. Le digo, vámonos. Antes de que llenes esto de un charco de agua. Ben. Oh, Anders. Aparte de eso, Ajá.
Thrall le dice a Roswell, Roswell, me gustaría saber qué eres, o quién, o no, qué eres exactamente, para no volver a para no volver a, ¿cómo se dice? A insultarte o ofenderte con mi lenguaje primitivo. Eso tendrías que haberlo preguntado mientras esperábamos en la prisión. Has cometido tu segundo error llamándome otra vez hojalata. Te has perdido la oportunidad. Dios, impresionante. Al final vamos a morir entre nosotros antes que Salides a cara e empezademos a dar todos de hostias mientras Oxalis está a chorar. Non pasa nada. Non pasa nada. Vedes que Anders se acerca a Oxalis a reconfortalo un pouco. Señorita, ten que pensar. Ten que reunir valor, fortaleza. Pois as xentes de Salmars nin sequera tuveron a oportunidade de chorar aos seus mortos. Simplemente sucedeu isto. Incluso non houbo últimas despedidas para estas xentes, por iso lle pido que evite esta situación. Non ten que poñer os puños, non ten que matar a ninguén. Simplemente ten que dar o coñecer ás xentes. Ir alá, informarnos. A información é unha das maiores fortalezas que temos. E lamentablemente estamos nesta situación donde lle pedimos axuda e colaboración a todas vós. Asiente con la cabeza entre sollozos y se levantaría y se diría: lo siento, no pretendía. Non hai nada que sentir. O meu corazón tamén está danado por isto que sucedeu. Os meus sentimentos son iguais. Ves que o home se aguanta, vese a tristeza por detrás, pero non chora. Eliander, sin embargo, levántase, dá un golpe co súa pata de pau. Moi ben, pois entón, por o que eu entendo, vano facer. Bueno, Eliander, espera un momento a que se recompoñan e poden decidir. Igualmente, Skerrin, espera aí un momento e non prepares aí de papel. Quero escoitalo das súas bocas. Están dispostos a facer este traballo? Teñan a miña boa vontade de que se recompensará non só con cartos, senón con axuda. Para traer abelloes, para que teñan os seus artefactos, e para que, bueno, mire para Oxalis, podan estar nun mundo máis xusto, tranquilo e sen necesidade de derramar sangue. Acepto. Era, mire para os demais que ainda non dixeron nada. Que decides, Thrall? Que decides, Thrall e Oxalis? Estamos mirando con esas miradas de socorro, Thrall, necesitamos axuda. Thrall lo mira y le dice: ahora que no está Anders. No era al revés, ¿no? Anders está aí. De feito, estamos preguntando isto. Eliander levantouse un pouco impaciente porque quer xa que aceptedes, sabes? Non se foi. O vello este que vos estuvo preguntando na prisión. Ese é Eliander. El que nos está preguntando ahora era Anders. Oricachón. Lo miro. Y no sé si tengo que hacer una tirada para pedirle algo. Dime o que queres facer e dixo cheo que tes que tirar. Bueno, la personalidad de Thrall se basa en observar y todas esas cosas. Muy callado y tal. Y le dice a Anders: pensando lo mejor, o sea, más bien para que aceptemos las condiciones, quiero que, si la misión se pasa, consigáis la pistola que mi compañero quiere, porque conozco este tipo de misiones y puede llevar un riesgo muy alto. Nadie nos dice que vosotros nos estáis mandando
a un sitio donde podemos acabar muertos. Entiendo perfectamente vuestra desesperación, pero tampoco podemos evitar, no puedo evitar el hecho de que este tipo de cosas, de este tipo de misiones pueden acabar con nuestra vida. Se con eso poden facelo, non sei se o artiluxio o obterei antes ou despois, pero se fai falta chamarei aos artesanos ou incluso a nosa conselleira Manistra, que se encarga da mina que está ao lado da vila, para que lles proporcione aos artesáns suficientes as aleacións e materiais para que podan facer dito artefacto. Se o conseguen e destraban ou desbaratan o que supoñemos que é alá, teñano claro. Eu porei todo o que este na miña man para axudalos, porque ao fin de contas estánnos axudando a nós con el. He dicho moi serio, quedeche mirando, notas Perfecto. certa rigurosidade no que di e confianza nas palabras de Ander. Confío en lo que dices, Ander. Ben, Skerring, pon os papeles. Facilítallos que podan ir á posada sen ningún problema e que podan obter os máximos recursos posibles da tenda de Winston. Sí, señor. Se lo doy ahora mismo. Rápidamente, nun flush, o seu mayordomo Skerring xa ten os documentos preparados, firmados e selados. Dávolos a quen lle dá o documento, conforme podedes estar na pousada e podedes levar uns artilugios da tenda de Winston. A quen? Voy a preguntar, voy a decir, bueno, porque ellos sí que terminaron, dieron su afirmación, yo todavía no. ¿Verdad? Pero ya recomponiéndose de los lloros, ya bastante más estable, Oxalis diría, sí, está bien, contribuiré en lo que pueda a esta vuestra gente, pero necesito saber una cosa y necesitaré muchas más. ¿En qué consiste concretamente, por detalle, este encargo que nos encomendáis? ¿Es confirmar que haya actividad ilícita o ponerle fin? Son cosas muy diferentes. Y bueno, eso sería lo primero. Se me permite entón, Eliander, ti que estás máis posto na situación, descríbillos. Sí, por supuesto. Lo que tienen que hacer es dirigirse a la mansión antigua que está a las afueras de la villa, al lado del acantilado. Una vez estén en ella, tienen que explorarla y cerciorarse de que no haya ningún tipo de actividad ilegal. Si la hubiera, les pediría que, bueno, actuasen en nombre del Consejo y finalizaran dichas labores, de una manera o la otra. No les juzgaremos en sus métodos. Aunque bueno, por lo que hemos escuchado antes, supongo que no están... Bueno, ahí ya deciden ustedes si quieren o no matar gente. Lo importante es que finalicen esas actividades, pues si nuestras sospechas son correctas, ahí se están traficando con personas. Niños y mujeres, hombres, humanos, enanos. Si lográsemos salvar a esa gente, que lograsen escapar y se consideraría completada la misión, poner a salvo sus Una vez vidas. finalizaran ese tipo de situaciones,
Señorita Salix, me pareció que lo escuché de su compañero, a un Debbie, puede llamarme Debbie. Debbie. Bien, como se nos había presentado, bien. Una vez hayan finalizado y nos traigan la justa prueba de que eso hayas finalizado, se tienen que dirigir aquí al consejo, directamente. Y a continuación, nos daríamos ya recompensa, en mano. Simple. Entiendo. Vale. Coge aire. Suspira. En ese caso, necesitaré... contamos con la ayuda del pueblo y del consejo, ¿verdad? Necesitaría los planos de esa mansión. Seguro que debéis tenerlos por licencia, ¿no? Por permiso y todo eso. Debe de haber un archivo donde se guardan. Quisiera, por favor, entonces, un plano detallado de la mansión y también... Sí, bueno, por suposto, esto de... levarei yo mañán a mañán. Teñen que ter en conta unha cousa, interrompe vos Anders. Esta mansión ten moitos anos. De feito, as malas linguas, as malas vellas, falaban de que esa mansión pertencía a un alquimista. Por eso se tiña que alonxar de Salmars. Eso é o que din as xentes. Recoméndolles, se mañán se atopan mellor, antes de dirixirse ao sitio, que vayan preguntando ás propias xentes e escoitarán os contos que contan os mesmos. Pero sí, Skerring, se por favor podes ir ao archivo no noso nome e obter esa información. Ao mellor non será información totalmente exacta, porque, xa lle digo, a mansión ten moito tempo. Moito tempo. Pero facilitarelle todo o que obteña sobre a mesma. Perfecto, eso seguro que nos será de gran ayuda. Y le informaré de cualquier otro herramienta o menester que necesitásemos. Genial, pois... Entón, podemos dar por empezada unha nova relación entre o Consello e os grupos de superviventes da Taberna de Belloes. Por mí sí. Sí. Ben, Sí. entonces dalle o papel Skerring a Anders, o seu mayordomo, e entrégabolo a quen? Quen é o que leva estes papéis oficiais? Oxalis, Rosval ou Cerado? Yo digo Xalis. Yo también. Vale, Pues viendo que ellos me miran a mí, esperando, pues entonces tomaría la iniciativa y los guardaría. genial, De pois... hecho, los ojearía en el proceso y... ves que é algo puramente burocrático, vale, é dicir, está todo selado co que sería o selo de Salmars, que é cera vermella, non? É a figura dun peixe. Ben, pois se me permiten, Skerring, por favor, acompáñaos a saída. Liander, dille aos gardas que o escolden a posada, que non haya máis fisgóns, miróns e xente molestando aos aventureiros para que podan descansar esta tarde, bueno, o resto da tarde que queda, e a noite. Ay, non me deixa ver, ben, aí, vale, ahora... Podes darlle a rodiña para botarvos para atrás, mover co clic dereito, mentras arrastrades as cousas. Aí zoom. Vale. Ábrenvos a porta e xusto van a facer isto. Vamos escoltar hasta a pousada da Cabra de Mimbre, unha das mellores pousadas que hai en todo Salmars. E antes de ir á pousada, vámoslo deixar aquí, porque xa son as 8:15 e as partidas vanse hasta as 8.